Por eso. Bueno, boa tarde. Reanudamos a sesión coa interpelación de doña Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o nivel de eficacia das medidas que se están a tomar contra o furtivismo e contra a entrada do produto foráneo no sector pesqueiro e marisqueiro galego. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Pérez Fernández. Grazas, señor presidente. Moi boa tarde a todos e a todas. Señora conselleira, boa tarde. Señora conselleira, o mes de decembro tería que ser un mes vizoso para o sector pesqueiro e marisqueiro galego, porque aumenta considerablemente o consumo e soben tamén de xeito importante os prezos. No entanto, hai xa anos que decembro é un auténtico calvario para a pesca galega, a que a Unión Europea ten sometida a unha reconversión permanente dende 1986 que chega ata hoxe e que aínda non rematou. Ou como se non calificaríamos o novo tesoirazo que a Unión Europea ven de aplicarnos cos recortes salvaxes para o ano 2026 en tres das principais especies para a nosa frota. O 70% na xarda, o 41% no lirio e o 18% do abadexo en riba do recorte que xa tiña. Todo isto sin contar, ademais, cos recortes tamén no xurel. Como cualificaría, señora conselleira, vostede, este mazazo e esta política da Unión Europea? De verde, de ultraecoloxista, de ambientalista radical? Digo e pregúntollo porque o comisario Cádiz, o actual comisario de Pesca, é do seu partido. Era o que, segundo vostedes, viña a salvar a pesca galega. E viña a impoñer un carácter marcadamente social á política pesqueira común, non como o malvado Sinquevicius, que tiña unha teima en contra da frota e nomeadamente en contra da frota galega, verdade? Sabe como cualificaríamos nós, señora conselleira, esta política? A de Cádiz, a do Partido Popular Europeo, a de Sinquevicius e a de todos os comisarios de pesca anteriores. De expolio, de sacrificio do sector pesqueiro galego que no ano 86 era o principal sector pesqueiro da Unión Europea e que hoxe é menos da metade en número de buques e en número de tripulantes, de empregos, do que era daquela. Un expolio é un sacrificio que se ven producindo co silencio cómplice, coa inacción e co teatro, aínda por riba, ao que nos teñen acostumados os gobernos español e galego. Sí, señora conselleira, co seu silencio tamén e ca súa connivencia, porque máis alá de ir a laiarse a Bruselas cada mes de decembro, que máis fai o goberno galego a este respecto? Que máis fai o goberno galego? Sabe que neste Parlamento temos aprobado por iniciativa do BNG que o goberno galego traballe politicamente para conseguir o dereito de decisión de Galiza nos asuntos como a pesca nos que nos vai a vida. Sabe que o temos aprobado. Algún día, ou se non nos toca, pero algún día preguntaremoslle que leva feito ao respecto máis alá de ir a Bruselas e lamentarse e vir coa cabeza baixa como todos os seus antecesores. E ademais deste novo recorte nas cotas e tax á pesca e ao marisqueo, tamén teñen que enfrontar o sector outras ameazas, neste caso as que veñen do propio goberno galego. Conselleira, este domingo, vostede ao mellor aínda estaba en Bruselas, pero este domingo que pasou, miles de mariñeiros, de mexilloeiros e de mariscadoras mobilizáronse en Santiago en contra da bomba ambiental que supón Altri para a Ulla e para a ría de Arousa. E tamén se manifestaron porque aínda seguen agardando a que a máxima autoridade pesqueira deste país, é dicir, vostede,
lles explique por que pon por diante os intereses das súas empresas amigas a costa da calidade das nosas augas, dos nosos produtos únicos e de miles de postos de traballo e dun sector que, se tivera a dirección política correcta, seguiría a ser referente dentro e fora do noso país. E este decembro, igual que o anterior e o anterior e o anterior, temos, por se estes foran poucos, aínda outro problema. O problema do furtivismo e da entrada de produtos foráneos ilegais. E voulle facer, señora conselleira, outra pregunta. Está vostede hoxe aquí en condicións de garantir a trazabilidade e a salubridade de todos os produtos do mar que van estar nas mesas de moitos galegos e galegas este Nadal? Esta xa lle resposto eu. Non, non está en condicións. E por qué? Bueno, pois porque os produtos galegos do mar son cada día máis escasos, tal e como demostran os datos da súa propia consellería. E son escasos por unha suma de factores que xa citamos aquí dúcias e dúcias de veces, pero, sobre todo, son escasos polo desleixo e polo abandono por parte da súa consellería e pola súa renuncia absoluta a exercer as súas competencias exclusivas na materia. E como son escasos e de altísima calidade, todo o mundo os demanda, e iso fai que tamén teñen un prezo alto e non poidan chegar a todas as mesas este Nadal. E por iso, moitas e moitos galegos recurrirán a outros produtos que, sen ser galegos, son vendidos como galegos, a prezo de produto galego e sin que a Consellería do Mar o vixíe, o controle, o evite e, finalmente, o sancione. Moi ao contrario, vostedes, a Consellería de Mar, leva séculos facendo a vista gorda sobre marisco sin etiquetar axeitadamente e sobre o marisco que ven doutros lugares, doutros países de xeito legal, sí, pero que se vende aquí como produto galego. Isto, conselleira, xa o sabe vostede, chámase fraude e chámase estafa. E a estafa, señora conselleira, é, como vostede tamén sabe, un delito que se debe perseguir e co que non se pode seguir mirando para outro lado. Pero, ademais, haberá galegos e galegas que este Nadal coman produtos do mar que, aínda sendo galegos, non procedan dunha actividade legal. É dicir, que procedan do furtivismo e, polo tanto, que non pasen por ningún control sanitario. E tamén haberá galegos e galegas que poidan consumir este Nadal produtos foráneos e, ademais, procedentes de actividade ilegal e que se venden como galegos e como legais. Se venden como galegos e como legais. E isto, tamén o sabe vostede, non só pasa no Nadal, senón que pasa todo o ano. Por iso, hoxe, o BNG quixo traer aquí esta interpelación para poñer o acento na necesidade que ten o sector e tamén os propios recursos das nosas rías de que exista un maior control, unha maior vixiancia e, en definitiva, maiores medios para loitar contra o furtivismo, contra o que se leva a cabo aquí, nas rías, pero tamén contra o que ven de fora. Vostede tamén sabe que Galiza é un destino principal para o marisco foráneo, para o legal, pero tamén para o ilegal. E tanto é así que hai decomisos habituais de produtos do mar ilegais, sobre todo procedentes de Portugal, pola proximidade, onde precisamente a magnitude que adquiriu o furtivismo nos últimos anos ali foi levada incluso ao seu Parlamento recentemente e onde se pide, unha actuación global e unha actuación transversal porque, como vostede sabe, hai toneladas e toneladas de ameixa ilegal cuxo destino principal é a exportación ilegal. E Galiza é un dos destinos dese marisco. Non é o único, pero é un dos destinos dese marisco. De feito, téñense decomisado aquí, no noso país, miles de kilos de ameixa portuguesa que, de non ser intervida, podería ter sido depurada aquí, como xa pasou, e vendida aquí como galega. Ou incluso podería ter sido vendida aquí mesmo sen depurar, como xa pasou tamén. En definitiva,
Nós creemos que a Consellería ten que incrementar os medios humanos e orzamentarios para loitar contra o furtivismo. É unha necesidade informar e concienciar á cidadanía, ás empresas e á hostelería para que non contribúan en ningunha medida a que eses produtos do mar cheguen ás súas casas e aos seus locais. Tamén no noso caso, no caso galego, é imprescindível manter, é obvio, manter o diálogo e a colaboración máxima coas autoridades pesqueiras portuguesas. E, dende logo, é perentorio amparar, protexer, diferenciar e promocionar o produto galego. Promocionar o produto galego, a súa calidade e a súa singularidade polo ben dos produtores e tamén polo ben dos consumidores. Por iso, hoxe, conselleira, preguntámoslle, xa o ten por escrito, preguntámoslle cais son as actuacións que se desenvolven dende a súa consellería baixo a súa responsabilidade a respecto das cuestións que lle preguntamos e que ten vostede por escrito na interpelación. De momento, máis nada e moitas gracias. Gracias. Resposta da conselleira do Mar, doña Marta Villaverde Acuña. Señor presidente, señorías, boas tardes. Como saberán, eu son nova nesta Cámara, asistín últimamente ás intervencións dos distintos diputados e pensei que solamente o señor Besteiro preguntaba por cousas que non escribe, pero xa vexo que é algo típico de outros grupos. Se quere falar de taquecuotas, pareceme perfecto, señora Pérez, pero ao mellor o que hai que preguntarse é eu que fun a Bruselas a defender os intereses galegos, fun estar xunto con o noso sector, argumentei e enviei informes ao ministro, a ese ministro do goberno de Sánchez que goberna gracias ao seu apoio. Xa lle pediron explicacións porque apoia o Mediterráneo e non apoia a frota galega. Xa pediu explicación vostede? Sí, pois a ver se algún día ven vostede aquí e aproveitarei algunha pregunta para tamén preguntarlle a ver se tamén me responde. E non sei se tamén a súa eurodiputada, tamén que está ali todo o ano. Eu non a vin por ali tampouco, ni co sector, nin por ningún lado por ali intentando defender a frota galega. Pois aquí se vamos a falar, falemos ben, porque só faltaba que nos viñera despois de estar ali aportando a información, os datos socioeconómicos para que nos defenderan. O ministro Planas, defendeu o Mediterráneo, cousa que é fantástico, porque partían dunha situación tamén moi desfavorable, pero a nosa proposta tamén foi desfavorable e non fixo absolutamente nada para intentar beneficiar a frota galega. Así que pídalle, por favor, explicacións. No que respecta á pregunta que si rexistrou sobre o furtivismo, para empezar, eu quero poñer encima da mesa, quero poñer en valor o gran traballo que se realiza dende o Goberno galego na loita contra a pesca ilegal. Os medios humanos e orzamentarios que pon a Xunta de Galicia para estes fins son importantes, moi importantes e dunha eficiencia probada. No que respecta á Consellería do Mar, saberá que temos o servicio máis importante é o noso Servicio de Gardacostas de Galicia, que traballa 24/7, traballa 24 horas os 365 días do ano, dando unha resposta inmediata a moitos, hoxe nos ocupa o furtivismo, pero moitas veces salvándolle as castañas, apoiando e facendo o traballo de salvamento marítimo, por exemplo, tamén dependente dese goberno que vos apoia desde Madrid. Co cal tamén é unha valor, hai que poñer en valor todo o traballo que fan. Un servizo que fixo este ano máis de 30 anos, que ademais de salvar durante todo este tempo case 2.000 vidas humanas, de loitar tamén contra a contaminación, é o encargado de loitar contra a pesca ilegal en Galicia. Un servizo ao que lle destinamos importantes recursos económicos. No orzamento do 2016 conta con 18,5 millóns de euros. E que tamén está dotado de importantes medios materiais e medios humanos, medios navais,
medios aéreos, dos helicópteros, medios terrestres, medios que son renovados con frecuencia e medios que intentamos aumentar cada un dos anos. No que respecta aos medios humanos, se lle parece pouco, temos 144 axentes, 23 veterinarios e agora mesmo hai 22 plazas en procesos selectivos que esperamos cubrir canto antes. Ademais, desde a Consellería do Mar facilitamos ás cofradías mediante unha orden de axudas os medios económicos para que eles poidan contratar os vixilantes, o personal que se encarga da vixilancia e do control. A día de hoxe, gracias á orde de axudas de 5 millóns de euros anuais, hai nas cofradías 163 vixilantes que colaboran con o noso servicio de gardacostas. No ano 2009, a Subdirección Xeral de Gardacostas poñía a andar o plan de loita contra a pesca ilegal. Unha planificación integral para erradicar a pesca ilegal, evitar a fraude e garantir a salubridade dos nosos produtos. Un instrumento con que a Xunta planifica, coordina e executa de forma sistemática os controis oficiais sobre a actividade pesqueira, marisqueira e acuícola no ámbito das súas competencias. Non se trata, polo tanto, dun conxunto de actuacións puntuais nin improvisadas. Trátase dun sistema integral, anual e estructurado que dá cobertura a toda a cadea de comercialización, que vela pola legalidade, pola trazabilidade e pola salubridade dos produtos pesqueiros. Ademais, Gardacostas, como non podería ser de outra forma, pois coordínase con outras administracións e especialmente reforza a colaboración cos corpos e forzas de seguridade do Estado. A Garda Civil, Unidade de Policía Nacional adscrita a Galicia ou Policía Local ou os gardapescas que antes falábamos. Así, por exemplo, a Unidade da Policía Nacional adscrita a Galicia reforza os medios humanos con 16 axentes na unidade específica do equipo de resposta policial. Tamén temos unha estreita coordinación co Servicio Marítimo, co Servicio de Protección da Naturaleza e a Agrupación de Tráfico da Garda Civil para o control dos transportes dos produtos do mar a través dos programas de control integral de actividades pesqueiras dende 1997. Tamén coordinamos e colaboramos coa Policía Local e eses 163 gardapescas. No que respecta a colaboración coas autoridades de control portuguesas, ou de calquer outro Estado membro, recordarlle, ou informarlle, como mellor non o sabe, pero que a competencia para establecer calquer actuación coordinada con eles é do Goberno Central, incluídas as actuacións de cara a impedir que calquer produto ilegalmente obtido no país veciño entre en España a través da nosa comunidade autónoma. Así que esa entrada de produto ilegal, de paso que fala con o ministro, xa lle pregunta tamén a ver que fai para evitar que nos entre ese produto ilegal. E ademais iso non impide que, dado que o Goberno Central non realiza estas actuacións coa dilixencia precisa, no transcurso do traballo que ordinariamente realiza a nosa subdirección de gardacostas e no contacto que teñen por diversos dispositivos cos autoridades portuguesas, si teñen comunicación e si teñen ese contacto que precisa as actuacións de control. E ademais, centrándonos na coordinación coas autoridades portuguesas, gustaríame aproveitar esta oportunidade que me dá para poñer en valor o gran traballo que realizan certos centros da nosa comunidade, da nosa Consellería do Mar, en este caso. Un centro como é o Intecmar, que ten coordinación permanente e estructurada con organismos estatais, con organismos portugueses, en materia de control e de seguridade dos produtos dos moluscos bivalvos. Calquera cambio no sistema portugués de monitorización é comunicado polo Instituto Portugués do Mar e da Atmósfera e trasladado de inmediato ás autoridades con competencias en Galicia, incluindo non solamente ao Intecmar, senón que tamén esta información é trasladada á Garda Civil, á Dirección Xeral de Saúde Pública, garantindo unha resposta áxil e coordinada e garantindo a salubridade dos produtos que se chegan desde ese país.
Eu, neste caso, me gustaría moito chamar a prudencia con certas afirmacións de que na mesa dos galegos vai haber produtos que non garanticen a salubridade. Eu faría moitísimo fincapé na prudencia porque unha afirmación deste tipo penaliza sobremaneira o sector e os únicos perjudicados é o sector pesqueiro e marisqueiro. Ademais deste intercambio de información entre o Intemar e os laboratorios que garantizan a salubridade dos produtos que se comercializan polas vías legais a España ou a calquer outro punto de Europa, o Intemar tamén realiza mostras, probas, como o Laboratorio Oficial de Biotoxinas que é, analiza mostras recollidas polos nosos servicios de inspección no marco das actuacións ou ben polos gardacostas, os axentes de gardacostas ou polos servicios veterinarios, ben sexa do mar ou ben sexa de saúde pública. Estes controis reflicten unha elevada seguridade no sistema. En 2024, por exemplo, só menos do 4% das mostras que se tomaron nas actuacións realizadas por estes axentes é dun 4% no 2024 e esta porcentaxe redúcese ao 3% en 2025. Uns datos que avala a eficacia do modelo de vigilancia e control. Para que se faga unha idea do traballo que fai a Subdirección de Gardacostas, do importante que é, no ano 2025, de xaneiro a outubro, neses primeiros 10 meses do ano, foron realizadas 8.433 inspeccións, detectáronse 2.233 infraccións e comisáronse 23.673 kilos de produtos non ilegais. Nestes resultados, evidencian que, sen ter en conta outras numerosas actuacións realizadas por outros corpos de inspección que tamén ten a Xunta de Galicia, recórdolle, inspectores de saúde pública, inspectores de consumo, inspectores de control da cadea alimentaria. A Xunta de Galicia inverte moitos medios en dotar de inspección, de realizar control en toda a cadena alimentaria dos produtos do mar e de calquer produto alimenticio que este nos mercados de Galicia. As actuacións realizadas polos servicios da Subdirección Xeral de Gardacostas poñen de relevo o gran labor que se fai desde a nosa Consellería na loita contra a pesca ilegal, entre outras moitas materias que realiza. As actividades de control van dirixidas a verificar que os produtos do mar sexan obtidos conforme establece a normativa en vigor e que se comercialicen a través dos circuitos legalmente establecidos. E dentro deses circuitos legais, no marco do mercado único, no que se permite a libre circulación de mercadorías polo espacio europeo, as autoridades debemos respectar as decisións comerciais dos operadores e as preferencias dos consumidores á hora de tomar as súas decisións de compra. En esa decisión de compra hai que velar porque a información que se lle facilite ao consumidor sexa real, sexa veraz e se axuste ao que legalmente se estableza para ese produto en cuestión. Dese xeito, cada consumidor é libre e non se pode penalizar que merque os produtos que máis se axusten ás súas preferencias de consumo. E en velar porque esta legalidade se cumpla, asegúrolle que os nosos inspectores, os de gardacostas e calquer outro departamento da Xunta de Galicia poñen todo o seu celo e o seu empeño. Gracias, conselleira. Gracias. De todas formas, isto non resta que desde a Xunta de Galicia... Rematou o seu tempo, conselleira. Si, ten outro turno depois, gracias. Réplica, señora Pérez Fernández. Grazas, presidente. Señora conselleira, non sei que dúbidas lle ofrecían as miñas preguntas, porque o único que dixen foi
que queríamos saber, eso o dixen ao final da miña intervención e pode comprobarlo vostede no vídeo, dixen que queríamos saber que actuacións se estaban a levar a cabo sobre todas as cuestións que tiña vostede por escrito. Foi o que dixen. Pero claro, estas cousas pásanlle ás que son novas. Efectivamente, traen o discurso escrito da casa e non se mueven ni un pelo del discurso. Entón, vostede veo a ler aquí o discurso que non tiña que ler, polo menos no principio. E mire, xa sabemos que é nova. Xa sabemos que é nova, o cal non é ningún desmerecemento, ningún, todo o contrario. Xa sabemos que é nova Xa sabemos que é nova na responsabilidade de conselleira, pero tamén sabemos que non é nova na consellería. E tamén sabemos que do seu paso da consellería á responsabilidade da consellería pasou por unha sala e produceuse unha imaxe que non se nos vai olvidar na vida e que vostede tamén cargará toda a súa vida, que foi a de aplaudirlle a un exconselleiro imputado por violencia sexual. Tampouco se nos vai olvidar. Ben, e critica vostede nese discurso que trae escrito do que non se moveu un pelo, porque claro, os discursos, aínda que se traen escrito, hai que adaptalos ás circunstancias nas que se está, e vostede non o fixo. E critica vostede a nós mesmos, porque somos nós, polo visto, según a nova conselleira do Mar, quen temos que falar co ministro. Oiga, vostede sabe que non estamos na oposición, verdad? Tanto aquí como en Madrid, sábeo. Vostede sabe que está no goberno, sabe que está no goberno. É vostede quen ten que falar co ministro. Pero é que, ademais, se permite criticar a nosa eurodiputada, que isto é algo que van facendo o PP na Comisión de Pesca xa por sistema, non? O sea, dá igual de que estemos a falar, que hai que criticar a eurodiputada e a Sinquevicius, pero non a Cádiz, que leva exactamente a cabo a mesma política que Sinquevicius ou peor. Pero mire, non sei onde estaba a nosa diputada, vostede di que non a veu, pero non, eu tampouco a vin que eu estaba aquí, non? Pero mire, voulle dicir unha cousa. Nin sabe onde estaba a nosa eurodiputada, nin sabe o que dixo a nosa eurodiputada. Pero, sin embargo, nós que somos persoas que nos informamos, non nos fai falta estar nos sitios para saber as cousas. Leemos que, textual, el PP está contento, estou lendo textual, señorías, el PP está contento con el pacto sobre las cuotas de pesca. ¿Sabe quen é esta señora? Sabe quen é esta señora? A presidenta do Partido Popular... Que non se lle escoita, señora... A presidenta da Comisión de Pesca do Parlamento Europeo, que é do Partido Popular, do Goberno de Andalucía do Partido Popular. El PP está contento con las cuotas de pesca. Isto o dixo a súa representante do seu partido, non do meu, señoría. Ben, e ven aquí a falar de que temos que ser prudentes, de que non vai a ser, como sempre, que o BNG cause alarma e resulta que todas as cousas que iban a comprar os galegos e as galegas non as compren porque pensen que pode ser marisco ilegal. Non, xa lle dixen antes que nós temos o mal costume de ler. E mire, isto que lle vou ler non o di o BNG. Tense coñecemento da existencia dunha organización, isto é do ano 24, memoria do ano 2024, tense coñecemento da existencia dunha organización criminal internacional dedicada principalmente á actividade de extracción ilegal de marisco na ría de Ferrol, por parte dun grupo de individuos que de forma concertada cun comprador extraen molusco de maneira fraudulenta, o cal, tras un proceso de branqueamento referido á súa orixe / trazabilidade, acabaría sendo introducido no mercado legal, sendo alleo o consumidor final do grave risco para a saúde. Froito das pescudas realizadas, descóbrese que unha das persoas investigadas da ría de Ferrol é propietario de varias depuradoras legais, cascales daría unha cobertura legal ao marisco recollido ilícitamente, sendo esta persoa propietaria dun parque de cultivo de ameixa na localidade portuguesa de Aveiro xunto con cidadáns lusos. Isto non causa alarma, señora consellera. Sabe quen o di? Non o di o BNG, Isto o di a memoria
do ano 2024 da Policía Nacional adscrita da Comunidade Autónoma de Galiza. Non, logo me di porque non lle entendo, non sei o que me quere dicir, pero logo no seu turno xa me di. Por certo, aproveito para dicirlle que di vostede que a próxima vez que veña aquí, que me vai a preguntar non sei por que cousas, volve ter aí unha pequena confusión, é nova, pero aprenda que é vostede quen goberna e eu quen estou na oposición. E eu quen estou na oposición, señora conselleira. Ben, remato. Mire, señora conselleira, eu coñezo, o BNG coñece perfectamente cantos son os efectivos de gardacostas de Galiza. Coñecemos perfectamente cantos son os veterinarios. Coñecemos perfectamente cantos axentes da policía adscrita hai que están colaborando gardacostas con eles ou eles con gardacostas, como queira. Coñecemos, sabemos o número exacto. Xa non llo din porque sei que eso sí vostede o sabe, claro. Entón xa non llo dou. Agora, sabe cal é a diferencia, a única diferencia que existe entre o que fai vostede desde que é nova na consellería ao que facían os seus antecesores? Sabe cal é a única diferencia? Remate, presidente. A única diferencia é a propaganda. Como xa tiñamos pouco, agora temos fotos e titulares de prensa de que os gardacostas de Galiza decomisan continuamente, témolas todos os días e incluso varias ao día, pero que vostede faga máis propaganda non quere dicir nin que teña máis medios, nin humanos, nin orzamentarios. Todo o contrario. Hai bastantes anos que o orzamento de gardacostas de Galiza apenas medra. E iso é o que lle pedimos nós na nosa interpelación. Ademais de decirle que cumpla as súas competencias sobre etiquetaxe e sobre control do marisco que entra aquí. Mais nada. Peche da interpelación, conselleira do Mar. Grazas, señor presidente. Vamos a ver, señora Pérez, mire, a organización criminal, esas cousas que vostede non lee na prensa, falan de dispositivos da policía, vale, por igual, leme a memoria, pero de sobre esa noticia, tamén, sobre ese feito, hai noticias, e o que lle contaba sobre a coordinación dos corpos de seguridade do Estado. Cando hai unha organización criminal, é tema da Policía Xudicial ou dos COD da Policía Nacional. Non é un tema dunha policía administrativa nin da Xunta de Galicia, co cal nós, neses dispositivos, non solemos figurar, solemos coordinarnos, solemos dotar de medios, facilitamos a información ou o apoio que necesiten, pero evidentemente nós non podemos ocuparnos de feitos que están fora das nosas competencias, porque nós sí coñecemos as nosas competencias e sabemos cal é o noso traballo. E aí, nese tipo de dispositivos, máxima disponibilidade, sempre poñemos os medios necesarios en máxima colaboración, en máxima coordinación. E mire, se me ven aquí a falar de abrazos, pois moi ben o teño que estar facendo para que o único que teña que virme aquí a decir este tipo de cousas. Porque, vamos, falar dunha persona durante tanto tempo que xa non está, e que, vamos, eu veño aquí a falar de mar, señora Pérez, veño aquí a falar de mar. E, bueno, xa que me fala deso, pois unha cousa chámame a outra. Eu quedeme intrigada hoxe do que preguntou o presidente. Van a seguir apoiando na Diputación de Lugo despois do caso Tomé? Van a seguir apoiando? Súrgeme estas dudas. Igual que vostedes, igual que vostedes traen cousas que non rexistran nas súas interpelacións, a min dame pé a contestarlle ás cuestións que vostede manifesta aquí no estrado. Entonces, vostede me fala dunha cousa, eu simplemente lle comento o que me surge. É que, vamos, é que eu me faltaba xa por... Mire, que no tema da pesca ilegal, que no tema do furtivismo, no tema da introdución de produtos no mercado
por fora dos circuitos ou por fora de, bueno, que hai infraccións, coñecémolo, que se dan, pois, incorreccións, pois incidencias ou incluso pois hai asuntos fora da normativa, evidentemente todo se pode mellorar. Eu son a primeira que lle digo que traballamos día a día para melloralo. En eso estamos cun servizo que é pioneiro en toda España, que é recoñecido fora de España. Non existe ningunha outra comunidade autónoma que teña un corpo de inspección propio para os produtos do mar como ten a Xunta de Galicia. É algo do que todos temos que estar orgullosos, moi orgullosos, porque ningunha outra comunidade ten o noso nivel de inspección e de control dos produtos da pesca. Fai un traballo encomiable, está os 365 días, 24 horas dispoñibles. Detrás de todo ese servicio hai xente que se encarga tanto da loita contra o furtivismo, do salvamento marítimo de persoas e que se encarga da loita contra a contaminación. E creo que vir aquí a poñer en cuestión e decir, porque o traballo realízano o Servicio de Gardacostas, que é pioneiro e que é todo unha insignia para os servicios de inspección nacionais. O traballo que fan é para encomiar. Bueno, pois eu creo que aquí o que temos que vir a poñer en valor todo o traballo que realizan e, sobre todo, tamén pedirlle ao mellor ao Goberno Central, ese que vostedes apoian en Madrid, pois pedirlle que tamén asuma as súas competencias. As súas competencias que, como comunidade autónoma limítrofe que somos dun país veciño, un país veciño que a veces pois hai descoordinación, o que ten que realizar ese traballo de coordinación, ese traballo de que non entre produtos ilegales, é o Goberno Central. O Goberno Central é o que ten que facer. Por moito que vostede me enseñe a noticia, isto non vai a cambiar. Xa o sei, señora Pérez, xa o sei. Mire, o furtivismo, bueno, tamén entendemos que ten esa concienciación social. E desde a Consellería do Mar temos feito múltiples campañas para concienciar aos consumidores e para concienciar a todos, pois, os eslabóns da cadena da importancia de acudir ás vías de comercio, ás vías legais de comercialización. Campañas como do Mar Vívese, non sexas pirata, a praia de Ensagozar, non a saquear, foron campañas impulsadas pola Xunta de Galicia e, simplemente se intentaba poñer en valor o traballo dos nosos mariscadores e do noso sector pesqueiro. Bueno, simplemente remato dicindo que o compromiso da Consellería do Mar na loita contra o furtivismo é firme e, aínda que o Goberno Central non faga o seu traballo, nos poñemos os medios e poñemos o personal a disposición para que os produtos que se comercialicen en Galicia, e máis garantizamos que os produtos que se comercializan en Galicia contan cos máximos estándares de salubridade e cos máximos estándares de calidade. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Interpelación de doña María do Carmen Rodríguez da Costa, do Grupo Parlamentario Socialista, sobre o grao de adaptación da normativa autonómica en materia de prevención e extinción de incendios forestais ao marco legal estatal e o seu cumprimento. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Boas tardes a todos e todas. Señora conselleira, boas tardes. O verán de 2025 xa forma parte da historia negra de Galicia en materia de incendios forestais. 150.000 hectáreas queimadas, decenas de concellos afectados, enormes danos ambientais, económicos e sociais, explotacións agrarias danadas, monte queimado por segunda ou terceira vez, como no Barco de Valdeorras, e unha provincia, a miña, Ourense, cun 15% da súa superficie arrasada polo lume. Aldeas amenazadas, persoas evacuadas, brigadistas gravemente heridos. Isto debería marcar un punto de inflexión real na política forestal galega, pero, por desgraza, o que vimos tras os incendios non foi un cambio de rumbo, senón máis do mesmo, un desastre anunciado e repetido. O que ocorreu no verán de 2025 pois non foi imprevisible. Levábamos anos advertindo neste Parlamento. Advertímolo tras os incendios de 2017, volvemos facelo tras os de 2022 e repetímolo unha e outra vez.
sin prevención estructural, sin planificación e sin ordenación do territorio, Galicia, conselleira, está condenada a arder. Este Parlamento aprobou en 2018 un dictamen con máis de 120 medidas froito do traballo serio dunha comisión tras a vaga de lumes do ano 2017. E aquel dictamen era unha folla de ruta clara para mudar o modelo baseada en criterios técnicos e en experiencia profesional. Co voto favorable, non se olvide, do Partido Socialista de Galicia, que o fixo por responsabilidade, como decía, para cambiar o rumbo da política forestal. Tamén houbo informes de expertos, os informes, as recomendacións do ano 19, iniciativas parlamentarias de todo tipo e, con todo, 7 anos despois, a maior parte dese traballo segue sin aplicarse. Nin nova lei de incendios, nin plans de ordenación de recursos forestais, nin reforma das brigadas municipais, nin a avaliación periódica do sistema, nin transparencia real sobre a execución da prevención, señora conselleira. O incumprimento do dictamen de 2018 non é unha cuestión menor nin pasada, é unha das causas estruturais do fracaso actual, porque cando non se cumpre o que se acorda, o lume acaba poñendo as consecuencias en riba da mesa, como aconteceu este verán. E a isto súmase ese problema do que temos falado neste Parlamento, que vostede se nega a afrontar con políticas reais, o abandono do rural, menos poboación, menos actividade agraria e gandeira, máis biomasa acumulada e un territorio convertido nun combustible continuo. Sin agricultura, sin silvicultura preventiva e sin un uso en mosaico do territorio, o lume campa as súas anchas cada verán, conselleira. E fronte a esta realidade, non houbo ningunha soa asunción de responsabilidades políticas, ningunha autocrítica, ningunha rectificación do modelo, ningunha avaliación pública seria do que fallou. Pola contra, asistimos á repetición do mesmo discurso, máis medios, máis investimento, máis propaganda, pero chegamos tarde, conselleira. Non se explicou por que non se executaron actuacións preventivas en zonas críticas. Non se explicou por que quedaron fondos sin gastar. Non se explicou por que moitas comunidades de montes non poideron realizar os traballos preventivos solicitados. Non se explicou por que en pleno agosto o Servicio de Prevención de Incendios tiña máis de 200 vacantes sin cubrir. Non se explicou por que se evitou sistemáticamente o control parlamentario. E a falta de prevención nos distritos, conselleira. Cando falamos de prevención, falamos de actuacións concretas no territorio. Por iso, o Grupo Parlamentario Socialista solicitou información detallada sobre as obras preventivas realizadas no ano 2025 en cada distrito forestal. Rozas, cortalumes, mantemento de pistas, puntos de agua, tratamentos silvícolas, medios humanos e materiais. E que fixo vostede? Que fixo a Xunta de Galicia? Negouse a facilitar esta información. Votou en contra dunha proposición non de lei que pedía transparencia e datos por distritos. Sí, o director xeral, competente na materia, non respondeu en comisión ás preguntas formuladas por esta que lles fala. E tampouco se respondeu ás solicitudes de información por escrito, incumprindo a obriga de contestación ao Parlamento de Galicia. De eso xa falamos esta mañá, explicou perfectamente o meu compañero Aitor Bouza. Esta sucesión de feitos demostra algo moi claro. Non hai vontade de transparencia, non hai nada que defender. Cando a prevención se fai ben, se daría conta dela. E sin información por distrito, señorías, non é posible avaliar a eficacia real da prevención nin correxir os erros estruturais que repiten ano tras ano. E aquí chegamos ao punto central desta interpelación, o incumprimento reiterado da obriga de aprobar e publicar o Plan Anual de Prevención, Vixiancia e Extinción de Incendios Forestais en prazo. Estamos ante unha cuestión clave para a seguridade pública e para a prevención real. O Real Decreto Lei 15/2022, que modificou a Lei de Montes tras os graves incendios do mesmo ano, do 22, foi moi claro. Os plans anuais non poden ser documentos aprobados cando xa está en riba a tempada de alto risco. Deben ser instrumentos preferentes integrados co conxunto das políticas territoriais forestais
ambientais e de protección civil. Por iso, a lei establece con claridade que eses plans deben aprobarse e publicarse antes do 31 de outubro do ano anterior á súa aplicación, para que a prevención poida comenzar desde o inverno, desde o 1 de xaneiro, e non cando xa é demasiado tarde. E con todo, conselleira, o Pladiga 2025 se aprobaba en maio, 7 meses fora de plazo, sin avaliación pública do plan anterior, sin participación real e evitando traelo ao pleno deste Parlamento. Isa é a súa forma de gobernar. Por que tan grave non publicar en prazo? Porque cando chega tarde, non se pode programar con tempo os traballos de prevención e non se dá seguridade nin ao persoal nin á cidadanía. E tamén o Real Decreto 716/2025, que establece as directrices e criterios comuns dos plans autonómicos, insiste precisamente na necesidade de coherencia, planificación anticipada, formación continua e coordinación interadministrativa. E todo isto é imposible se o plan anual se aproba cando xa está prácticamente en riba a campaña de alto risco. Tamén as orientacións estratégicas para a xestión de incendios forestais en España, elaboradas polo Comité de Loita contra Incendios, fala no mesmo sentido. Por iso insistimos, publicar o Pladiga en prazo non é unha opción, conselleira, é unha condición imprescindible para facer prevención real. E de cara a este ano 2026, outra vez, tarde, porque xa estamos a finais de año. Conselleira, se o Goberno galego, de novo, non aprobou o Pladiga antes do 1 de outubro, polo que debemos entender que tomou unha decisión política consciente. Renunciar de novo á prevención desde o 1 de xaneiro e condenar a Galicia, a chegar outra vez tarde. E logo volverán as excusas, o clima, o vento, que se os concellos, que se os propietarios. Pero a realidade é clara, os incendios non se apagan só no verán, se prevén todo o ano. E iso é competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Polo tanto, as preguntas son claras. Por que a Xunta incumpre o prazo legal de aprobación e publicación do plan anual? Que está facendo, conselleira, para garantir que o Pladiga este aprobado operativo dende o 1 de xaneiro? Porque a data que estamos pareceme bastante improbable. Que medidas reais pensa adoptar para integrar o risco na planificación territorial e forestal? E cando vai asumir a Xunta que sin planificación, sen prevención e sen participación non hai seguridade? Porque Galicia non pode permitirse outro verán como deste ano, do 2025. A cidadanía merece un goberno que planifique e que prevea. E a lei marca o camiño, os expertos levan anos advertindo a este Parlamento e agora só falta esa vontade política que parece que non ten. Porque cada plan que chega tarde son hectáreas que se van a queimar outra vez. E iso non é aceptable. E, señoría, xa lle digo, o que fallou non foron os concellos, porque as predicacións que vimos estas semanas son de traca, nin a xente. O que fallou foi o Goberno galego. Espero a súa resposta. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Resposta da conselleira do Medio Rural, doña María José Gómez Rodríguez. Presidente, moitas gracias, señorías do Partido Socialista. O primeiro que quero dicirlles é que estean
tranquilos, porque o Goberno galego cumpre escrupulosamente co marco normativo estatal no que se refire ás obrigas legais en materia de planificación, formación e participación nos seus plans anuais de prevención, vixilancia e extinción. E o segundo que lles vou dicir é que busquen un momentiño, aínda que entendo que estes tempos están bastante entretenidos, para mirar con detenemento o Pladiga 2025, porque así comprobarán que en todas as normas e regulamentos que mencionan na súa interpelación están reflectidas nel. E a maiores incorporamos outras normativas na súa elaboración, así como recomendacións e medidas específicas para as necesidades concretas de Galicia, que fan que este texto sexa un documento útil e vivo que temos na prevención e loita contra os incendios forestais. Ademais, cada ano incorporamos axustes operativos que fan máis eficaces as labores de prevención e extinción. Revisamos protocolos, actualizamos recursos e adaptamos estrategias segundo a experiencia acumulada. Así, garantimos que o plan estea sempre operativo, coordinado e axustado á realidade de Galicia. Señorías do Grupo Socialista, o que nos guía non é a procedencia das recomendacións, senón a súa eficacia para previr e actuar fronte ao lume. Aquelas propostas que contribúan positivamente á xestión do risco son incorporadas ao Pladiga e aplicadas de inmediato. En todo caso, tal e como indicaba ao comezo da intervención, procedo a expoñelo con claridade para disipar calquera dúbida. No que se refire ao Comité de Loita contra Incendios Forestais, temos en conta os acordos que alcanzan, aínda que non sexan vinculantes. De feito, incorporamos todas aquelas recomendacións útiles. Por poñer un exemplo, falan vostedes do 28 de xullo de 2022, cando a Conferencia Sectorial de Medio Ambiente aprobou as orientacións estratéxicas para a xestión de incendios forestais en España, elaborados polo Comité de Loita contra incendios forestais. Pois ben, nos plans de prevención incorporamos estas liñas prioritarias. Integrar o risco de incendios na planificación territorial e urbanística. Desenvolver os plans de ordenación de recursos forestais, que licitaremos neste 2026, como xa anunciei. Reforzar a planificación de defensa e garantir a formación continua. Ademais, realizamos campañas de educación forestal e sensibilización, porque a prevención tamén é informar e concienciar. O Pladiga tamén cumple co Real Decreto 893/2013 e co Plan Estatal de Protección Civil para Emerxencias por Incendios Forestais, que establecen os criterios básicos de coordinación e actuación ante emerxencias graves. Galicia organiza os seus recursos e medidas a nivel autonómico, pero está preparada para integrarse nunha resposta estatal coordinada se é necesario. Os protocolos de activación, a estandarización das comunicacións e a previsión de recursos externos aseguran que a organización entre a comunidade e o Estado funcione. E, evidentemente, tras a aprobación do Real Decreto Lei de 15/2022, adaptamos o plan de prevención para asumir as novas obrigas derivadas desta modificación. A normativa exixe unha planificación integral, cobertura de todo o territorio e durante todo o ano, coordinación reforzada entre administracións, medidas operativas claras, sistemas de predición de risco, tecnoloxía de alerta temperá e planificación de restauración de terreos afectados. Non se trata simplemente de apagar o lume cando xa está aquí, senón de anticiparse, minimizar os danos e recuperar o territorio unha vez controlada a emerxencia. Non esquecemos os criterios de risco do artigo 48 da Lei de Montes, que tanto lles preocupa. A través de ferramentas de análisis e cartografía podemos identificar zonas estratéxicas e planificar actuacións preventivas en todos e cada un dos distritos. Non poñerá vostede en dúbida que nos 19 distritos que temos en Galicia non fan o seu traballo os funcionarios que están nas súas plazas traballando ao longo de todo o ano. É que o que hai que escoitar. Por favor, non lles falte o respeto. Cortalumes, faixas auxiliares
áreas de pista, puntos de auga e tratamentos silvícolas que se executan ano tras ano. As medidas específicas para parques naturais e áreas protegidas compatibilizan a protección do patrimonio natural coa prevención de incendios. Ademais, colaboramos cos concellos para que os plans municipais se integren nos sistemas públicos de xestión da biomasa, garantindo que a resposta sexa coordinada desde o nivel local ata o autonómico. Nin tampouco pasamos por alto o artigo 50 bis do Real Decreto Lei 15/2022 que obriga a actualizar de forma continua os dispositivos de prevención e extinción e a integrar plans de restauración forestal e ambiental. O Pladiga cumple estas obrigas mediante un listado actualizado de medios humanos e materiais. 7.000 persoas integradas no dispositivo das distintas administracións, preto de 30 medios aéreos que serán máis no 2026, 380 vehículos motobomba. Inclúe tamén programas de formación continua para todo o persoal implicado, garantindo unha resposta eficaz e profesional. A planificación da restauración posterior ao lume asegura que os ecosistemas recuperen funcionalidade rapidamente, minimizando impactos ambientais e sociais. E no que respecta ao Real Decreto 716/2025, que establece criterios comúns para os plans anuais autonómicos co obxectivo de garantir coherencia operativa entre administracións, o Pladiga adapta estas directrices á realidade galega mediante educación forestal básica, integración do risco en áreas protegidas, ampliación de criterios urbanísticos de prevención, reforzo da prevención desde protección civil, aumento da resiliencia das masas forestais, mellora da xestión de emerxencias, actualización de dispositivos de defensa, formación continua e investigación. Gracias a isto, Galicia non só cumpre a normativa, senón que adapta as accións ao seu territorio e aos seus recursos, conseguindo unha resposta rápida, eficaz e con criterio técnico. Nos escenarios de risco extremo detectados polos servizos meteorolóxicos, o Pladiga activa alertas, patrullas, medios aéreos e terrestres e coordinación con comunidades veciñas e co Estado e mesmo cos países veciños. Tras controlar o incendio, actívase a restauración con criterios técnicos, sociais e ambientais, minimizando impactos e recuperando ecosistemas. Non se trata de improvisar sobre a marcha, senón de aplicar un plan que funciona na práctica e que é flexible fronte a cambios de situación. A participación cidadá tamén forma parte do noso enfoque, a través de programas de educación e sensibilización, talleres e materiais informativos. Aseguramos que a sociedade coñeza os riscos e saiba como actuar ou colaborar. Esta integración de coñecemento técnico, planificación operativa e concienciación cidadá garante unha prevención efectiva e un territorio máis seguro. Non me queda claro se non o saben ou non o queren saber, pero vou lembrarlles que o plan está construído sobre unha base normativa moi ampla, capaz de xestionar calquera escenario de risco e que non se limita ás normas que citan vostedes na súa interpelación. O Pladiga incorpora un conxunto normativo extenso entre regulamentos europeos, leis estatais, autonómicas, decretos, leis, ordes e resolucións, ademais de recomendacións dos diferentes organismos. Todo isto garante que cada medida teña unha base legal, técnica e ambiental sólida e que o plan de prevención non sexa un simple papel, senón unha ferramenta completa, coherente e coordinada, preparada para protexer Galicia fronte ao risco de incendios en calquera escenario. En conclusión, o Goberno galego cumpre escrupulosamente co marco normativo estatal e autonómico, integra criterios técnicos e experiencia acumulada, adopta recomendacións do Comité de Loita contra os Incendios Forestais cando son beneficiosos e mantén un dispositivo de referencia para a prevención, vixilancia e extinción de incendios. O Pladiga 2025 reflicte unha planificación integral, coordinada e adaptada á realidade de Galicia, garantindo a protección das persoas, dos bens e do medio natural e cumprindo rigurosamente os requisitos legais. E para rematar esta primeira intervención, quero subliñar que no texto están recollidas as respostas á gran maioría das cuestións que formulan vostedes, señoras e señores do PSOE. É un documento público, claro, transparente e accesible a calquera persoa que queira comprobar como se planifica en Galicia a prevención e a loita contra os incendios forestais. Pero, se hai que aclaralo de novo, non hai problema en explicalo ás veces que faga falta. E isto é todo polo momento. Moitas grazas. Gracias.
Réplica, señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Conselleira, vostede di, o Goberno cumpre. Mire, non nos tome o pelo. Non nos tome o pelo porque publicaron o Pladiga antes do 31 de outubro como mandan os reales decretos, 2 reales decretos. Non. Entón, non nos tome por tontos ou por parvos. E fala dos distritos e di que o Grupo Socialista está pois falando mal dos traballadores. Estou falando da dirección política, da súa xestión, conselleira. Non se escude nos funcionarios. E se os traballos preventivos se realizaron nos 19 distritos, por que non contesta por escrito a súa consellería? Por que vota en contra dunha proposición non de lei na que pedimos un informe detallado das obras que se realizaron este ano? E por que o director xeral non contestou a esta pregunta en comisión? Dígame vostede, que ten outro turno. E non se escude nos funcionarios, porque, mire, non é de recibo. Eu creo que vostede cobra como conselleira e ten unha dirección política que exercer. Eso creo. Hai veces que se fai difícil nesta sala, neste Parlamento, acertar a hora de calificar os comportamentos das institucións ou máis apropiadamente das persoas que as dirixen. É o caso que pasa agora con vostede, conselleira, e o seu proceder a hora de cumprir cas obrigas que ten encomendadas por lei e por Real Decreto no relativo á presentación dos instrumentos que é moi importante de prevención de incendios para o vindeiro 2026. Que despois dun verán dramático que vimos de pasar, non se respeten agora os prazos previstos para a publicación do Pladiga, fan dudar a calquera a hora de porlle nome a esta maneira de proceder. Desidia, ineptitude, incapacidade, chulería, inconsciencia, irresponsabilidade, inercia, provocación. O sea, cal é a masa caída, conselleira? Contésteme, cal é a masa caída? Porque a súa intervención confirma algo que xa vimos noutras ocasións. Responsabilidade cero e disparar para outros sitios. Esta semana, a semana que anunciábamos a presentación desta interpelación, vostedes sacaron un montón de notas de prensa dicindo que os concellos non cumprían. Se intenta sempre desplazar a responsabilidade cara aos concellos, ou cara aos propietarios, ou cara ás condicións ambientais. Pero unha estrategia que non resiste unha análisis seria e rigurosa, nin desde o punto de vista legal, falei de 2 reales decretos de obrigado cumprimento, nin desde o punto de vista político. O que vostede evita responder é porque a Xunta incumpre reiteradamente as obrigas que lle corresponden, porque fala de que o Pladiga do 2025, pero que estamos a preguntarlle por o Pladiga do 2026, que ten que empezar a aplicarse o 1 de xaneiro. O 1 de xaneiro. Mire, ese documento ten que realizar a Consellería de Medio Rural e non se pode escapar desa obriga. É unha obriga básica. Estamos en decembro, un ano máis, o plan nin publicado, nin aprobado, nin convocado o Consello Forestal, porque tería que estar convocado o Consello Forestal para que participaran nestas decisións e para oílos a todos os membros dese Consello, pero nin convocado o Consello, nin creo que fixeran ningún traballo ao respecto. Mire, o 31 de outubro non é un prazo decorativo que pon unha lei. É unha condición necesaria para que a prevención, e reitero, poida comenzar no inverno e para que o dispositivo a prevención funcione con garantías desde o 1 de xaneiro do ano 2026. A falta de publicación do plan ten consecuencias concretas, conselleira. Provoca atrasos na contratación do persoal. Pero, a vostedes non lle importa moito a contratación do persoal, porque despois chega agosto e 200 vacantes, non? Debilita a coordinación, impide á cidadanía coñecer as medidas que se van a aplicar e dificulta
que é o máis importante, a planificación operativa de todo o sistema. E isto non depende dos concellos, nin dos propietarios, conselleira. Depende exclusivamente da Xunta de Galicia. E por iso resulta especialmente grave que agora se pretenda cargar o foco sobre outras administracións locais, como fixo vostede, como fixo a Xunta de Galicia esta semana e a pasada, dicindo que se os concellos non tiñan os plans de prevención municipais aprobados ou non aprobados. Falando de números, os que os tiñan e os que non os tiñan. Non se pode exixir corresponsabilidade cando non se garante financiamento estable aos concellos, apoio técnico real, nin coordinación efectiva. E, sobre todo, non se pode pedir aos concellos que cubran as carencias dunha xunta que ni siquiera cumpre coa súa obriga básica de planificar en plazo. Mandar notificacións non substitúe a súa xestión e que lle corresponde, conselleira. E a normativa estatal xa o dicen, é clarísima. Real Decreto Lei 15/2022 e Real Decreto 7/716/2025, que establecen que as comunidades autónomas deben integrar o risco de incendios na planificación territorial, reforzar a prevención, adaptar os dispositivos aos incendios de alta intensidade, que non o están a facer, garantir a formación continua do persoal e mellorar a resiliencia das masas forestais. Dígame vostede na segunda intervención que están a facer de todo isto, porque nada de isto se vai a facer sin a planificación, sin esa planificación desos 19 distritos e desas obras que ten que facer, sí, señora conselleira, contésteme, mire, pode agora, decir, mañá deixolle no despacho as obras que fixemos este ano en prevención dos 19 distritos. Pode mañá facelo, pode mañá. A mí me gustaría meter ese documento. E con todo Galicia, pois sigue a incumprir e non estamos ante un erro puntual. E despois, e non é perdoable, conselleira, despois da vaga de lumes registrada en décadas en Galicia, resulta evidente que non aprenderon nada ou non queren aprender. E a experiencia de Ourense demostrou, pola vía dos feitos, que os lumes de nova xeración son imposibles de extinguir unha vez que se inician, conselleira. Falamos dun tema, sigo insistindo, de seguridade pública. Pode morrer xente. Co cal, señora conselleira, espero a súa contestación. E espero que o Grupo Socialista teña ese informe das obras preventivas realizadas no ano 2025 encima da mesa canto antes. Grazas, señora Rodríguez. E agora quenda de réplica da señora conselleira do Medio Rural. Grazas de novo, presidenta. Que hipocresía, señora da Costa. O Goberno da Xunta veu onte aquí a aprobar o presuposto do ano 2026. Cando o Goberno Central leva 3 anos sin aprobar un presuposto incumplindo a lei, ven dar vostede aquí leccións. Está vostede para dar leccións. E voulle dicir outra cousa, o tema tampouco lle veu moi acaído hoxe, porque para falar de incendios está o Partido Socialista. Manda chover. Sei perfectamente que ven vostede a falar do Pladiga 2026. Encima non me tome por tonta, non me tome por tonta. Por favor, mire, señora primeiro, conselleira. Señora conselleira. Perdón. Pido, por favor, que respeten a quenda da xente que está no uso da palabra. Primeiro, o contido mínimo obrigatorio non está dispoñible porque require da estatística completa de incendios do presente ano, digo eu que estamos no 2025, ano que non pechou aínda. E segundo, o Pladiga debe incluir o orzamento do exercicio 2026 que vimos de aprobar onte, cumplindo coa responsabilidade que debe de ter calquera goberno, menos o de España, polo que parece. Mire, dixo vostede literalmente que non se fixeran as labores de prevención nos distritos e aínda o recalcou na segunda intervención. Non o dixo a señora conselleira, dixo vostede. E en canto ao dictame
despois da vaga de lumes do ano 2017, direille que o 80% das 123 medidas están cumpridas. En Galicia, desde o ano 2018, aplicamos medidas prácticas para integrar o risco de incendios na planificación territorial, urbanística e forestal. Colaboramos cos concellos na elaboración e revisión dos plans municipais, por suposto, integrando cartografía urbanística e catastral para definir as faixas secundarias. Incorporamos o risco de incendios nos plans de áreas protegidas, con medidas silvícolas preventivas. O visor corporativo actualízase constantemente para planificar co criterio de risco e coordinamos co planeamento urbanístico municipal nas zonas de contacto urbano co monte. Estas accións non son meras declaracións, son medidas concretas que reducen o risco e salvan vidas. Para adaptar e modernizar o dispositivo de prevención e extinción fronte a fenómenos climáticos extremos, reforzamos o parque móvil terrestre e os medios aéreos e incorporamos tecnoloxía de apoio e sistema de xestión operativa en tempo real. Ademais, profesionalizamos brigadas, melloramos as condicións operativas e incrementamos capacidades nos días de risco extremo e tamén priorizamos a xestión preventiva da biomasa nesas faixas secundarias. E no que se refire á formación, o Goberno galego ofrece de xeito continuado a todo o persoal operativo mediante un plan plurianual consultado cos sindicatos que inclúe manexo de maquinaria, seguridade, comportamento do lume extremo, coordinación interadministrativa, funcións de mando e uso de novas tecnoloxías. E é esencial que o personal dispoña de coñecementos actualizados e de ferramentas modernas para reducir riscos e protexer vidas e bens. As mesas do lume teñen carácter orientativo e o Goberno galego analiza mecanismos de participación locais garantindo que a voz do territorio se integre sen crear obrigas innecesarias. No ámbito da protección civil, local e comarcal, a Xunta asegura financiamento estable e, ademais, a través do convenio entre a Xunta, SEAGA e os concellos, duplicamos o orzamento anual hasta os 25 millóns de euros para eliminar a biomasa das faixas secundarias e axudar os concellos nas súas obrigas. Este convenio vixente, que vai estar vixente dende o ano 2026 ata o 2029 e que acabamos de asinar, permitirá actualizar plans municipais, definir faixas secundarias, executar traballos subsidiarios, xestionar a biomasa e prestar apoio técnico integral aos concellos, especialmente àqueles de menos de 10.000 habitantes. E o artigo 50 bis da Lei de Montes obriga a que os traballos de restauración forestal dispoñan dun plan actualizado. Galicia realiza numerosas actuacións post-incendio, sempre con criterios técnicos, concedendo axudas con plans plenamente vixentes, polo que a obriga legal está garantida. E para rematar, compre dicir que a FEGAM, por simple cuestións políticas, non suscribira o novo convenio de xestión pública da biomasa, iso é non apoiar aos concellos. A pesar da súa importancia, máis que vimos este ano. E despois de que vostede aquí ven a falar de plazos, sabendo, como sabían, que era imprescindible asinar ese convenio antes de que rematara o ano para poder realizar os traballos dende o 1 de xaneiro. E a Xunta ofrecerá a cada concello un a posibilidade de aderirse a ese acordo. Un orzamento anual que investirá un total de 100 millóns de euros a disposición dos concellos entre 2026 e 2029, que abarcará máis parroquias priorizadas, garantindo máis medios, máis persoal e máis prevención eficaz. Esta non é unha cuestión para facer política, é protexer vidas, bens e territorios. Nada máis. Moitas gracias e bon Nadal a todos e a todas. Pasamos agora ao punto 6 da orde do día, preguntas ao Goberno. Empezamos pola de don Ramón Tomás Fernández Alfonso e dos deputadas máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as necesidades de reforma das infraestructuras do IES Concepción Arenal de Ferrol e as previsións da Xunta de Galiza ao respecto. Para formular a pregunta ten a palabra o señor Fernández Alfonso. Boa tarde a todos e todas, boa tarde, señor conselleiro.
É obrigado pola nosa parte comezar esta pregunta dándolle as grazas e os parabéns a todas as persoas que foron hoxe a folga para defender os dereitos non só do profesorado, senón tamén e sobre todo para defender o dereito a un ensino de calidade, con medios e persoal suficiente para atender todas as necesidades dos nosos fillos e fillas, para atender todas as casuísticas e diversidade que conviven nos centros de ensino. Os pais e nais temos dereito a un ensino de calidade, integrador e igualitario, e para garantir este dereito compre baixar o rateo, compre máis profesorado, máis orientadores e orientadoras, máis desdobres, máis especialistas e máis recursos. E sobra propaganda e autoritarismo, que son os rasgos distintivos do seu goberno. Falta diálogo e vontade construtiva, señor conselleiro, diálogo e vontade construtiva, a comezar por respectar a maioría sindical que saiu das eleccións. Mais é sabido que o Partido Popular só respeta a democracia cando gaña as eleccións. Cando as gañan outros, procuran evitala. O que vivimos e sentimos os pais e nais a día de hoxe nos centros educativos é que somos reféns do Partido Popular, reféns do seu autoritarismo e prepotencia, reféns do seu negacionismo, reféns do pensamento único, negador do noso idioma e da nosa realidade e negador dos recursos necesarios para atendela, tanto no plano académico como no emocional. Por defendernos a todos e a todas os nosos dereitos, por defender ese proxecto de ensino público galego, de calidade, integrador e igualitario, moitas grazas de novo, parabéns aos sindicatos que convocaron as folgas. E vamos falar tamén das necesidades do Instituto Masculino de Ferrol, da necesidade de facerlle unha reforma e, sobre todo, da necesidade de dotalo de máis espazo para a educación física. Como sabe, trátase dun instituto moi grande, en ocasións coinciden 3 grupos facendo educación física que non collen no pequeno pabillón do que dispón o centro. Cando fai bon tempo non hai problema, usan as pistas de fora, mas cando chove non teñen alternativa e algúns dos grupos teñen que facer educación física, sabe vostede onde? Na aula. Sí, na aula, é dicir, cando chove, algúns dos grupos non fai educación física. Vai facer agora 3 anos que lle preguntamos polas necesidades do Instituto Masculino e dicíamos daquela que o centro estaba abandonado pola súa consellería. Vostede dicía que faltábamos a verdade. 3 anos despois, a situación do centro sigue igual. É dicir, constátase que efectivamente o centro está abandonado. As fendas, desconchados e humidades foron a peor e, por suposto, seguimos sen espazo apropiado para a educación física. Dicía vostede daquela que estaba pendente dos informes técnicos da Consellería. Meses despois, en novembro de 2023, anunciou que os trámites comezarían no 2024. Señor conselleiro, a 14 días de comezar o ano 2026, como está o proxecto para dotar o Instituto Masculino de Ferrol dos espazos que necesita para as aulas de educación física? Obrigado. Grazas, señor Fernández. Para contestar a pregunta, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, o señor Rodríguez González. Bueno, moitas gracias, presidenta. Bueno, a verdade, señor deputado, é que xa hai un partido que defende e respeta a democracia, o Partido Popular. E vou dicir por qué. Porque en moitas ocasións, ganando as eleccións, outros que a perden gobernan. E o aceptamos. E iso é moi habitual. É moi habitual, mesmo en algunhas administracións que están a día de hoxe gobernadas polo Partido Socialista ou polo Bloque, son dos partidos que perden as eleccións e gobernan, porque afortunadamente este partido respeta as maiorías. E tamén decir, señor deputado, que dá a sensación de que non acertou moito na súa pregunta. Digo que non acertou moito na súa pregunta de dúas perspectivas. Non? A primeira plantexa aquí algo que eu xa prevía, cando vin a orden do día, cal era a súa intencionalidade. A súa intencionalidade política non era falar deste caso concreto ou doutros que van a vir sen dúbida, senón intentar falar dunha enorme folga educativa que tuvo un grandísimo seguimento do 10%, algo máis do 10% do profesorado. Iso é a realidade, iso quer dicir que o 90% do profesorado non secundou o chamamento dunha formación sindical tremendamente vencellada ao seu partido. Non sabe como é, CIGA-BNG, BNG-CIGA. Creo que é absolutamente descriptivo sin entrar a valorado. E iso é a realidade. Despois de moitas semanas de un constante chamamento nas redes sociais en todas partes, un 10% do profesorado está moi ben. Eu creo que así
se avanza moito no sistema educativo, igual que se avanza no sistema educativo facendo unha promoción constante do conflicto e, sobre todo, non recoñecendo o que se está facendo. E non recoñecer o que se está facendo é levar a cabo e desenvolver un acordo sindical, sí, un acordo sindical, con 3 das 4 organizacións sindicales que conforman a mesa sectorial. E, por certo, unha organización sindical que hasta fai pouco apoiaba os plantexamentos da CIGA, pois os deixou plantados. E se suma a unha senda que, obviamente, si ten un percorrido e si está tendo resultados. Porque con procamas, con actuacións de todo tipo, con discursos altisonantes fora absolutamente da realidade, o ensino non millora. O ensino non millora. Co chamamento constante ao conflito, o ensino non millora, e negando a realidade con esa especie de propaganda inversa, o ensino non millora. Como mellora? Desenvolvendo acordos, falando, aplicando de xeito progresivo unha serie de medidas que o sindicato nacionalista sabe perfectamente que se están levando a cabo e por eso intenta sacarlle valor desprestixando aos seus compañeros sindicalistas e tamén desprestixando o que se está facendo. Co cual, creo que é mal momento, creo que non me vai dar tempo de explicarlo, pero intentarei na segunda parte decirle claramente como se está facendo o que se está facendo no Concello de Ferrol. Moitas gracias. Quenda de réplica, señor Fernández Alfonso. Sí, obrigado, señora presidenta. Sempre se nos esquece que o señor Feixóo non é presidente porque non quere, está ben que non lo recordar. Señor conselleiro, é moi difícil saber cantas horas de educación física está perdendo o alumnado do instituto, pero tendo en conta que un centro moi grande, nos últimos anos ao redor dos 900 alumnos e que ten moitos grupos, o número de veces que coinciden 2 ou 3 grupos son moitas, con un calendario perfeito, un mínimo de 13 horas a semana, e cando chove, un ou 2 grupos teñen que quedar na aula. No pabillón non collen nin sequera 2 grupos xuntos, por non falar dos vestiarios, absolutamente imposible que un mínimo de 50 rapaces e rapazas poidan asearse e cambiarse ao mesmo tempo. Este problema xa existía antes de aumentar o número de horas de educación física no bacharelato, mas a partir dese momento o problema aumentou dun xeito exponencial. Vostede gábase de ter aumentado esa hora. De feito, o señor Feixóo, que foi quen anunciou a medida no 2020, falaba da importancia da educación física no ensino como algo fundamental para fomentar a saúde. Mas no Instituto Masculino de Ferrol non teñen os espazos necesarios para a práctica da educación física e a Xunta non está facendo nada para resolver o problema. É como todo o que fai o Partido Popular, propaganda sen recursos. Por iso o profesorado está en folga, señor conselleiro. Para vostedes, un ensino galego de calidade, integrador e igualitario non é máis que propaganda. Para os sindicatos convocantes da folga que vostedes lle ten tanto respeto e as AMPAs que apoian esa folga e para o BNG, ese é o modelo de ensino que queremos e que defendemos. Ensino con dereitos para todos e todas. E, de novo, son as persoas que protestan na rúa as que fan Galiza avanzar malia todos os atrancos do Partido Popular. O mesmo que con Altri, a sanidade pública ou a defensa do idioma. Díganos algo, por favor, sobre o pabillón do Instituto Masculino. Mais nada de obrigado. Gracias, señor. Gracias, señor Fernández. Bueno. Ahora sí. Para a réplica ten a palabra o señor conselleiro. Bueno, dicía no inicio da miña anterior intervención que non acertada coa temática debido, primeiro, ao que acabo de comentar da folga e, segundo, debido ao traballo que se está facendo no Concello de Ferrol, na cidade de Ferrol, respecto aos centros educativos. Eu fai moi poucos días tuve unha ocasión de visitar a cidade de Ferrol, como vostede estou seguro que sabe, como tamén estou seguro que sabe, pois a traxectoria de investimentos en infraestructuras e equipamentos educativos dende que se aprobou o Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica. Estamos a falar de máis de 11 millóns de euros nos centros educativos da cidade de Ferrol e edificios que xa están, ou proxectos que xa están rematados. Por exemplo, o Almirante Juan de Lángara, 1,4 millóns, a reforma do Catabois, 762.000,
Levamos, como vostede sabe, o anunciamos outro día, 2 proxectos importantes, máis de 3 millóns por anticipar o de gasto para facer rehabilitacións integrais en 2 centros que precisan, que é moi importante a intervención nos mesmos, como é o Instituto de FP, o Deixa, 1,8 millóns, como é o Sofía Casanova, 1,3 millóns. Tamén temos en marcha, en execución, agora mesmo, no Terra de Ferrol, no Centro de Educación Especial, 600.000 euros no ámbito de arranxos na coberta e outros arranxos, e tamén temos un proceso de un proxecto de cooperación e colaboración co Concello de Ferrol, onde a medias, e de xeito consensuado, estamos intervindo con máis de 1 millón de euros en 10 centros educativos de primaria. Creo que é moi boa práctica e moi bo exemplo, que me gustaría que outros concellos de outras cidades fixesen o mismo que fai o Concello de Ferrol para manter os seus centros. E respecto ao que vostede me di, bueno, é obvio que non se pode facer toda a vez, pero tamén é obvio que hai unha serie de criterios que se deben seguir que son prioritarios, e para nós a posta en marcha ou a mellora do Concepción Arenal pois é unha prioridade. Xa levamos investidos máis de 500.000 euros. Vostede dixo aquí que nunca se fixera nada. Máis de 500.000 euros se leva invertidos e mantemos todos os compromisos adquiridos. De feito, vostede sabe perfectamente que ese é un edificio dun certo valor histórico, dunha gran simboloxía dentro da cidade, que está dentro das áreas de influencia, que está sometido a diferentes parámetros e a diferentes informes de patrimonio, e tamén sabe, se non o digo aquí, que houbo xa reunións técnicas entre os técnicos da Consellería e os técnicos tamén da Dirección Xeral de Patrimonio para facer unha solución que dé, por unha parte, cobertura ás necesidades do centro, pero que tamén que se adapte aos requerimentos de patrimonio. Hai un compromiso absolutamente firme para arranxar este centro, o que pasa que non se pode facer toda vez, e se vai priorizando en base a criterios técnicos. Creo que iso é algo que a ninguén se lle escapa e é algo que ten que facer un político, porque os recursos non son infinitos, son limitados e é necesario priorizar. E creo que a cidade de Ferrol, cos alumnos e as alumnas de Ferrol e cas familias de Ferrol, hai un compromiso firme de mellorar progresivamente e en función dos recursos as súas infraestructuras. E en este caso concreto, por suposto, tamén se fará. Moitas gracias. Gracias. Pregunta de don Óscar Insua, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Boas tardes, señor conselleiro. Gustaríame que quitara os tapóns dos oídos para escoitar de verdade o que lle vou contar. Porque vostedes do PP presumen de dialogar. E dialogar fano, certamente. Pero non escoitan nada. Os diálogos que ofrecen convírtense en monólogos sen resposta. E quero que escoite pola miña boca o que lle reclaman as nais que hoxe nos acompañan aquí. Nais das AMPAs de C e do Concello de Muxía. Familias que tamén teñen nenos e nenas con necesidades especiais, que loitan diariamente por un mundo mellor, buscando xustiza pola inclusión e a defensa da poboación máis vulnerable. Eu vou falar por elas, pero vostede ten a oportunidade hoxe de contestarlle directamente, porque están aquí na tribuna. Mire, van 4 meses xa desde que comezou o curso escolar e o Partido Popular da Xunta non cede ningún milímetro de reivindicacións xustas da nais e pai dos colexios de C de Muxía. Levan semanas concentrándose nas portas dos centros de ensino para reclamar máis profesores para os nenos e nenas con necesidades especiais e tamén coidadores. A parte, fixeron das concentracións, manifestáronse en C por 2 veces, o 25 de setembro e a semana pasada, o 8 de decembro, e en Muxía, o 7 de outubro. E a todas elas acudiron máis de 300 persoas. Onte mesmo, as nais e os pais da AMPA Granxa de Bergantiños, en Carballo, pois saían tamén a protestar polos recortes no profesorado especialista para atender ao alumnado con necesidades educativas. Vostede estaba dicindo que o curso comezou sempre con normalidade, pois non sei onde, porque na Costa da Morte comezou con recortes do profesorado. As contas están feitas, enriba da mesa. Precisan profesores de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe e algún cuidador máis. Pregúntolle eu se é necesario que expoñan públicamente con fotos e vídeos nos xornais e nas redes sociais aos nenos e as nenas con necesidades educativas especiais para que vostedes reaccionen ante evidencia, como fixeron en outros casos. É realmente necesario
ou chégalle cos informes que fixeron desde as direccións dos centros educativos? Non lles valen os informes destes funcionarios? Vostedes que di que nunca toman decisións políticas, que son os técnicos os que deciden. Acaso os directores non son tan técnicos como os que informan os proxectos industriais? Señor conselleiro, sabe de primeira man o que pasa en CEE e en Muxía ou lle prepararon a resposta? Digo porque se se preocupou por sabelo, dígalles as nais as razóns polas que se negan a reforzar o profesorado e o persoal auxiliar cuidador nestes centros para garantir os dereitos e atender, sobre todo, ao alumnado con necesidades educativas especiais e con necesidades específicas de apoio educativo. Grazas. Gracias. Resposta do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Moitas gracias, señor presidente. Señoría, por suposto que escoitamos sempre atentamente. O vamos facendo moito tempo. As familias, as formacións políticas, as organizacións sindicales. E gracias a eso sabemos o que pensa a inmensa maioría do pobo galego, por eso nos votan e por eso ganamos as eleccións. Non somos absolutamente sectarios, nin pretendemos ter absolutamente a razón sempre, nin temos un pensamento totalitario como outros poden ter. Nós, dende logo, non somos así. É dicirlle que eu levo escoitando o BNG prácticamente 15 anos en esta Cámara. E a verdade é que en 15 anos nunca lle escoitei unha palabra positiva do sistema educativo galego. Ni unha. Ni unha. Sempre lle escoitei posicionarse negativamente a todos os grandes avances que se fixeron na educación galega nos últimos 15 anos. Sempre votaron que non a cuestións como a FP básica, por exemplo, ou a posta en marcha do CIF, ou a FP dual, ou a moitísimas cuestións que se puxeron encima da mesa que vostedes dixeron sempre non. E vostedes teñen un problema, que parten de que pensan que teñen a razón absoluta, e pensan que só hai unha razón, a súa, igual que só hai uns bons galegos, os seus. Pero a realidade non é así. A realidade non é así. A realidade é que no ámbito concreto, non fa falta que me ensinale que lle vou a responder, non se preocupe, que lle vou a responder, home, este tranquilo que lle vou a responder. Sí, por suposto. Teño o máximo respeto por as familias, pero non teño a menor dúbida. Quizás o mesmo que ustedes, por non decir máis, pero por lo menos o mesmo, por lo menos o mesmo. E eu teño o máximo respeto como responsable político por as familias de calquer concello de Galicia, porque é o meu deber como político e como responsable político. E todos os asuntos de todas as decisións que se fan en este caso, en atención á diversidade, se fundamentan sempre. E é algo que é moi difícil de cuestionar en criterios técnicos feitos, neste caso, por os equipos directivos feitos por inspección e que se evalúan posteriormente nun grupo de traballo a nivel provincial que é a que decide se un recurso é necesario ou non é necesario. E respecto ao que vostede di, nalgúns destes centros que vostede citou, hai máis recursos de profesores especialistas co ano pasado. Se vostede lle dá a cabeza e di que non, está mentindo, e o sabe. Nalgún destes centros en concreto hai máis recursos especializados que o curso pasado, con menos alumnos, porque é unha máxima que en estes últimos cursos, con menos alumnos, o sistema educativo galego ten tido máis profesores e temos unha responsabilidade absoluta cos alumnos con necesidades educativas especiales. Temos feito moitísimas cousas e quedan moitísimas cousas por facer para poder axudar aqueles alumnos que máis o precisan e para poder ter unha integración e unha equidade a maior posible. Por certo, dentro de España, cos defectos que temos, dentro de España, así o recoñece PISA, temos o ensino máis equitativo de España e tamén o propio Ministerio recoñece que temos o ensino máis inclusivo do conxunto de España. Moitas gracias. Réplica, señor Insua. Mire, conselleiro, Antón reuniuse a Federación de AMPAs Galegas coa directora xeral de Ordenación, a señora Judy Fernández. Un encontro totalmente inútil como a súa resposta, polo de pronto. Porque dixo a directora que as AMPAs non saben o que pasa nos centros, que están manipuladas polos profesores, que hai recursos suficientes, pero que non están ben aproveitados. O señor director xeral de Centros de Recursos Humanos, o señor Bértolo, díxome prácticamente a mí o mesmo fai acaso un mes na Comisión 4. Todos os centros están dotados por enriba do catálogo, pero non
pero non ofrece os datos concretos, porque eu dixenlle que mos puxera por escrito e estou aínda esperando a que mos dea. Estou esperando. Agora xa entendo por que non o mandan. Vou non entendendo. Dice, vostedes o que teñen é medo. Vostedes teñen o informe da dirección do Instituto Agrario de Raíces de C que explica con detalle as necesidades existentes, os profes necesarios, así como os cuidadores. O señor Indalecio Cabana, conoce, verdad, xefe territorial, e o inspector xefe, o señor Rubén Prieto, deronlle o visto bo a este informe. Por que votaron abaixo a proposta de dotación de PTSL para a Agrario de Raíces? Quen decide na Consellería de Educación? Os técnicos ou os políticos? A ver se nos pode aclarar, señor Román, porque van vos de dicir este Parlamento, xe mesmo dixo o presidente, que respeto absoluto, non? Ao que din os técnicos. Responda, porque estes señores deronlle o visto bo. Deronlle o visto bo. Vostedes creen realmente que as familias, as nais e os pais que teñen máis cosas que facer, que ir a protestar para defender os dereitos dos seus fillos? É dicir, vostede o cree realmente? Vostede cree que as protestas están manipuladas? Sí. Entón, que facía a concelleira e portavoz do Partido Popular de Muxía na manifestación con todos nós recorrendo as rúas? Era unha espía enviada especial, non sei, estaba equivocada, non? Estaba creando algarada, é dicir, conflito, tensión, non? É esta, a señora de Blanco. Señor conselleiro, exixímolle que garanta unha dotación suficiente estable ao profesorado e que permita unha atención adecuada á diversidade e á inclusión. Vai a contratar máis profesores. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Bueno, moitas gracias, señor deputado ou señor presidente. Bueno, vostede quere falar de números, eu falo de números. E falo en base a criterios técnicos emitidos polos servicios de inspección, e que se ratifican nunha comisión provincial que é onde se decide a asignación dos recursos. Vostede obvia iso. Eu sei que o Bloque Nacionalista ten outra forma de gobernar, ou a tería, non? Poñería a dedo onde lle interesa e onde non. Non, nós non somos así, non somos como vostedes. Nin pa bo nin pa mado, non somos como vostedes. Vostedes están contentos sendo como son, e nós tamén estamos contentos que vostedes sean así. Porque están na oposición sempre. Todos contentos. Agora, a realidade é que no centro que vostede di, porque quere datos, quere números, pois lle vou dar datos, mire. No centro este de Vila de C, no CEI Proidingo e Vila de C, ten un PT e 1,5 AED. É o dato correcto según os servicios de inspección. Está dotado por encima de catálogo. Ten medio PT por riba do catálogo. Ten un coidador máis que o curso pasado. E as aulas, todas elas están moi por debaixo das ratios máximas. Todas elas. De feito, neste centro hai unha capacidade de carga de 340 plazas, hai 340 plazas dispoñibles e hai 283 plazas ocupadas, é dicir, que hai un decaraxe aproximadamente de 50 plazas libres, é dicir, non hai masificación, hai recursos humanos e isto se basea todo en informes, como xa digo, de inspección. Ou vostede pensa, é preocupante, vostede pensa que nos servicios centrais da Consellería, o director xeral que vostede cita, ou eu mesmo, temos a capacidade de saber exactamente o que pasa en cada centro. Non a temos, pero temos unhos servicios de inspección que son quen informan e en base aos servicios de inspección se toman as decisións técnicas. Perdón, as decisións, digamos, de asignación ou non de recursos en base a cuestións técnicas. Centro de Muxía, que tamén o citou vostede, mira, tamén está por riba do catálogo. Ten medio ERE a maiores e todas as aulas están por debaixo das ratios máximas. E tamén dispón de espacio para 143 alumnos e só ten 90 alumnos. É dicir, ten casi espacio para 50 alumnos máis. Está, entre comillas, disponible un tercio de alumnado máis. Podía falar tamén do Virxen da Barca, do Agra de Raíces e do que queira. Pero, bueno, a mí me dá a sensación de que a vostedes isto lle importa tamén relativamente pouco. Simplemente tiraron de fondo do armario para ter unha iniciativa de falar hoxe e acompañar ca súa intervención pois ao 10% dos profesorales que o 10% de profesores que estuveron en folga hoxe por a mañá. O digo porque esta iniciativa leva 3 meses no Parlamento. Non lle acordou hasta ahora activada.
3 meses no Parlamento. Registrado en concreto o 15 de setembro. Estamos casi en Navidad e non tiveron tempo para traer antes ao Parlamento á Cámara. Non tiveron tempo. Gracias. Non tiveron tempo. Eso demostra que lle importa máis ben. Gracias. Terminou o tempo. Pregunta de doña Silvia Longueira, do Grupo Parlamentario Socialista. Gracias, presidente. Boa tarde, señor conselleiro. Bueno, vamos seguindo la estela. Aquí veño a preguntarlle por o CEIP Vicente Otero Valcárcel de Carral, que foi o que motivou no seu momento esta pregunta. E a pregunta, por se o tempo se me acaba, porque sempre se me acaba, ten a Consellería de Educación algunha proposta para paliar as deficiencias dos colexios da área metropolitana da Coruña respecto da educación inclusiva? Porque, como ben ve, xa o que acaba de decir sobre Muxía, despois vai a vir tamén da zona de Pontevedra a miña compañeira Paloma con outra pregunta ao respecto. O que pasaba no CEIP Otero Valcárcel de Carral, denunciado polo AMPA, é a falta de profesores de apoio coidadores dos alumnos con necesidades especiais, até o punto de que un alumno con grado 3 de dependencia foille denegado un coidador na aula, toda vez que o ano anterior ese mesmo alumno contaba con ese coidador dentro da aula. A situación é aínda máis complexa porque o centro conta con 60 alumnos que, tras unha avaliación levada a cabo polo profesorado, precisan, nalgúnha medida, apoios e cuidados dentro do ámbito da educación inclusiva. Con todo, só 30 deses 60 alumnos foron valorados. Esa é unha realidade latente. Temos este caso deste rapaz que foi solventado despois de que os pais saíran públicamente dicindo, co apoio da AMPA, co apoio de todos os veciños de Carral, manifestacións. Finalmente, este rapaz, hemos de decir que, tuveron que pasar unhas semanas e tivo ese PT que lle facía falta que se obtivera o ano anterior. Pero a realidade que está sumersida en todo isto é que desta avaliación, con todos, só 30 deses 60 alumnos foron valorados con necesidades especiais. Entonces, tamén pasou o mesmo en Curtis, un caso moi parecido, que saíron os do CEIP, saíron a veciñanza, saiu a AMPA, e un neno que non chegara nen sequera ese curso, non chegara nen sequera a entrar na aula. É dicir, no caso de Carral, ainda o intentaron. Pero despois este neno de Curtis non podía, porque unha situación familiar non podía, de todos xeitos, dar a un neno con uns trastornos moi concretos e, ademais, con unha alta necesidade de asistencia na aula, non podían os pais leválo ao colexio ata que, finalmente, a Consellería decidiu que podía contar co persoal de apoio. Entón, isto non é unha cuestión desto que dicen vostedes de que son referentes e pioneiros. Hagan lo que hagan, son referentes e pioneiros. Non é unha cuestión deso, nin siquiera é unha cuestión de ser mellor que o siguiente, nin estar na lista dos hits de España. É unha cuestión de que o próximo ano van a ter que pasar estas familias, que van a seguir sendo as mesmas e máis, van a ter que seguir pasando este calvario de sair á rúa a pelexar, ou ten a Consellería unha planificación ao respecto. Moitas gracias. Resposta do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Señoría, vostede forma parte do Partido Socialista. O Partido Socialista leva, creo que máis gobernando a educación deste país nos últimos 8 anos aproximadamente. Non digo máis gobernando porque, agora parece que a ministra xa non é ministra, pero estuvemos máis dun ano, máis de casi 2 anos, sin saber que existía, non? Porque nunca nos chamou a ninguna reunión aos conselleiros autonómicos, pese a que en teoría a súa función era coordinar as comunidades autónomas. É o que ten que facer o Ministerio de Educación, coordinar as comunidades autónomas. Digo isto porque vostede, estou seguro, que vai dicir que o Ministerio de Educación o fai moi ben, porque é o que din os socialistas, ainda que anden por aí de feira en feira, non dicir outras cousas peores, din que non pasa nada. Digo isto porque
se facemos caso ao seu Ministerio, ao Ministerio de Educación do Goberno de España, hai un dato que creo que é moi clarificador. O Ministerio nos di que Galicia é a comunidade autónoma que ten un ensino máis inclusivo de España, que ten a maior porcentaxe de alumnos con necesidades educativas especiales integrados nas aulas ordinarias, máis dun 93% dos mesmos. E obviamente ese é un reto enorme, é un reto brutal, porque é necesario xestionar a diversidade. E é certo que vostede dirá, bueno, iso non importa nada, aquí se fai moi mal. E eu lle pregunto como se fará no resto dos sitios, como se fará en alguna comunidade autónoma socialista gobernada onde están nos últimos postos cando Galicia está nos primeiros. E a partir de aí podemos falar do que queira. Podemos falar de casos concretos, podemos falar de vocacións políticas, podemos falar de moitísimas cuestións. Xa lle dixen antes, para a comunidade autónoma de Galicia a atención á diversidade é un eixo estratégico. Un eixo estratégico que se fundamenta en axudar máis a quen máis o precisa. E temos feito e avanzado moitísimo neste campo, moitísimo neste campo. E tamén recoñecemos que queda moito por facer. Pero realmente vostedes aquí o que plantexan é un caso concreto que obviamente habrá que tomar as decisións en base ás referencias e aos requerimentos técnicos e tomar as decisións correspondientes. E, según vostede di, parece que a educación inclusiva en Galicia pois non existe. Temos unha plantilla de profesionais en torno a 5.000 profesionais en atención á diversidade. O número de PTs e AEDs se duplicou en 10 anos. Duplicamos dende o ano 9 o número de coidadores. Temos a maior capacidade de detección de alumnos con necesidades educativas especiales de España, un 5% respecto a unha media de España dun 3,6%. Temos o mellor ratio en educación especial de España. Nós temos 3,3 profesores por alumno en o Centro de Educación Especial por 5,2 a nivel de España. Somos os únicos que temos programas de formación profesional básica adaptado. E temos, como xa dixen antes, unha deuda moral con aqueles alumnos que máis o precisan. E, por suposto, somos conscientes que todo o que se faga pode ser sempre insuficiente, pero que non se pode cuestionar o esforzo que se fai en este centro, como en outros centros, por favorecer a educación inclusiva e axudar máis aos alumnos que máis o precisan. Moitas gracias. Réplica, señora Longueira. Gracias, presidente. Bueno, a ver, eu me esperaba unha contestación dun profesor universitario, que ao final é o que vostede é. Estamos incluídos, non integrados. Hai unha diferencia entre ser incluído e integrado. Non está, eu digo porque ao mellor non o sabe. Porque estes nenos non están integrados, están incluídos. Se estuveran integrados, non faría falta isto. Non faría falta. Non faría falta que as familias, como di Miguel Ríos, o fixeran todo a pulmón, a pleno pulmón, porque é o que teñen que facer para que se lles escoite. Non lle estamos pedindo que señan vostedes maravillosos, é imposible, non van a ser nunca maravillosos. Estamos pedindo que fagan o que din. Entonces, poden decir ratios, poden decir o que queiran, os nenos non están integrados. Non están integrados. E entonces, isto non pasa en Carral, que foi un feito que xa lle dixen, o rectificaron as 3 semanas, ou en Curtis, que o rectificaron 2 meses despois. Pasa en Coruña, pasa en Arteixo, pasa en Carral, en Cambre, en Cerceda, en Culleredo, en Curtis, Oleiro, Sada. Este verres está Teixeiro na rúa pedindo o mismo. E despois temos a zona de Santiago, co Quiroga Palacios, co Monte dos Postes, a zona de Pontevedra, en Soutelo e en Cotobade. Claro, se non se ve o que non se quere ver, podemos decir o que queramos, pero o único que lle estamos dicindo é se ten vostede planificado e que medidas vai a ter para o próximo ano. Porque entón xa podemos avisar as familias que disfruten desta bonanza ata que chegue a época do cocido, porque despois van a ter que sair á rúa outra vez, porque é o que lles espera o ano que ven. Entonces, pásaros e flores, como di un amigo meu. Me parece moi ben que diga vostede aquí todas as bondades que ten o sistema. E tamén que recoñeza que eso fai, esa humildade tamén o fai humano, que recoñeza que ten moito que mellorar, porque estamos en política para mellorar, evidentemente. Pero conteste, a planificación vai existir para o ano que ven. Estos nenos van a non ter que sair as familias ás rúas. Moitas gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Moitas gracias, señora Longueira, por a súa lección semántica.
xa nos quedou claro que a vostedes tanto lle dá o que se lle diga, é igual, tanto lle dá, teñen os oídos suficientemente taponados para ter oídos soldos, igual que teñen os ollos soldos en estes casos e en outras moitas accións do día a día. Bueno, a verdade é que vostede dicía que non se ve o que non se quere ver. Pois é certo, é certo. Eso lle pasa a vostedes. Me vou quedar só no ámbito educativo. Eso lle pasa a vostedes moitísimo. Mire, en Galicia temos máis de 1.100 centros educativos. En Galicia, como xa dixen antes, as plantillas de educación especial se teñen reforzado moitísimo nos últimos anos e temos un dato do Ministerio de Educación que di o que di. E según vostede, non somos moi malos. A miña pregunta é como serán os outros? Como serán os outros que están moi por debaixo en un ranking que fai o Ministerio Socialista e que nos sitúa a nós a vanguarda de España. Cal dificultades problemáticas que temos e que temos que resolver. E claro, dá a sensación, tamén lava antes, que as decisións se toman de xeito arbitrario, nada máis lonxe da realidade. As decisións se toman con total transparencia en base a criterios técnicos, a unha serie de parámetros e a unha serie de informes que nos din o que hasta onde temos que chegar e hasta onde non temos que chegar. E sempre dando resposta ás necesidades reais do alumnado e perseguindo, por certo, a calidade, a equidade e a igualdade de oportunidades, algo que dificilmente se lle pode negar ao ensino galego. Vostede me fala deste centro en concreto, pois eu lle vou dar datos concretos deste centro en concreto, datos oficiales concretos que, obviamente, permítame que eu lle faga caso e que as decisións que se adoptan lle fagamos caso a estes datos. Mire, este centro ten 550 plazas, ofertan 550 plazas. Ten ocupadas 443, é dicir, ten máis de 100 plazas disponibles. Non hai masificación, se cumpren os ratios. E ten as plantillas necesarias para dar clases a máis de 100 alumnos dos que ten, é dicir, que pode organizar a actividade docente para cubrir tamén algunhas das necesidades educativas especiales que se plantean. Todas as clases, como se digo, están por debaixo dos ratios. Se cumpre, por certo, unha medida de ponderación que só hai en Galicia, que a veces se esquece a vostedes. Somos a única comunidade autónoma que un alumno con necesidade educativa especial pondera por 2 ou por 3 en función do grado de discapacidade para a conformación de grupos. Hasta non o copiou o Ministerio, mire vostede. Tamén fala de, como dicía, de masificación e de cadros docentes. Bueno, estamos por riba do catálogo e en profesores especialistas temos unha EDE, un PT a tempo completo e un PT compartido por riba do catálogo. Temos 0,5 profesionais por riba do catálogo porque lle corresponden un PT e unha EDE. E tamén, respecto ao coidador, vostede centra a pregunta no coidador. O ano pasado tiña un profesional coidador. Na actualidade ten 1,5. O ano pasado tiña este ano ten 1,5. O ano pasado había 2 profesionais PTSR, este ano hai 2,5. Hai máis profesionales que o ano pasado. Son suficientes? Home, eu entendo que unha plantilla que ten 100 plazas libres e que ten profesionais especialistas por riba do que marcan os ratios e por riba do ano pasado pode prestar, con dificultades, pero pode prestar unha boa atención educativa. Gracias. Pregunta de doña Paloma Castro, do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Boa tarde, señor conselleiro. Tócame a min o terceiro caso illado. Polo tanto, veño a lembrarlle o importante papel, o papel fundamental que os centros educativos situados no rural galego desenvolven para a cohesión territorial, a igualdade de oportunidades e a fixación de poboación no rural. E para iso é imprescindible dotalos de recursos suficientes para garantir o futuro das comarcas máis afectadas polo reto demográfico e evitar o despoboamento progresivo nestas zonas. E ata o presente curso, o CEIP Avelino Cachafeiro de Soutelo de Montes, en Forcarei, e o CEIP de Cerdedo, no Concello de Cerdedo Cotobade, contaban cun docente de pedagogía terapéutica compartido entre estes centros, que prestaba apoio educativo esencial ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. E vostedes o suprimiron, e a supresión deste recurso docente supón, ademais dun retroceso na atención do alumnado con necesidades, un debilitamento dun servizo público que xa é por sí escaso no medio rural. A
retirada deste profesor PT inexplicable e iso motivou múltiples concentracións tanto dos docentes como do alumnado como dos pais e nais na praza do Gaiteiro de Soutelo de Montes. E a presión social tamén exixiu ao goberno municipal da señora Cachafeiro, que estaba a mirar para outro lado, negociar coa Xunta e tanto a AMPA como a comunidade educativa veñen demandándolle a vostede e a súa consellería un compromiso. O seu goberno, a súa consellería non pode escudarse en argumentacións de normalidade, como dixo, ou no cumprimento de ratios legais para justificar a disminución de profesorado de apoio. As protestas son múltiples en todo o territorio galego, como nomeou antes a miña compañeira. O rural galego necesita políticas activas que reforcen as decisións e profundicen na súa vulnerabilidade, non que acentúen as desigualdades territoriais. En este caso en concreto, no de Avelino Cachafeiro de Soutelo de Montes, por exemplo, existe ademais unha realidade social que vostede coñece, que é a presencia dunha comunidade magrebí significativa. Isto fai imprescindible o reforzo educativo, tanto para facilitar a aprendizaxe do idioma como para garantir unha inclusión real e efectiva do alumnado no sistema educativo. Sen profesorado de apoio suficiente, a integración lingüística educativa convértese nunha carreira de obstáculos que perxudica tanto ao alumnado como ao conxunto da comunidade educativo. As palabras soan ben, vostede fala de pionerismo, de educación inclusiva, pero a realidade non se corresponde con iso. Por iso, hoxe volvo a insistirlle novamente, hoxe traio esta pregunta. Vai repoñer vostede de maneira inmediata a praza de profesor ou profesora de pedagogía terapéutica suprimida, garantindo que este curso, tanto CEIP Avelino Cachafeiro de Soutelo como CEIP de Cerdedo, conten con persoal especializado suficiente para atender adecuadamente ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo? E, en caso afirmativo, pode concretarme vostede en que prazo van facer e que dotación de horas van facer efectivas para a reposición desta praza e asegurarme que esta situación non se repetirá o ano próximo? Resposta do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Señoría, bueno, parece ser que esta pregunta estaba activada para a Comisión Cuarta de fai uns días e que ha cambiado para o día de hoxe. Bueno, se é por esa razón, pois é absolutamente justificable. Eu vai pedir que me dixera por qué. Se había algunha razón que justificaban eso. Se me di que tiña gripe, por suposto, pois acepto o seu plantexamento. E vou dar a razón nunha cuestión. Non é moitas máis, pero non así. Os centros educativos das zonas rurales son básicas e fundamentais para a cohesión territorial. E eu creo que iso hai que reconocerlo. E son básicas para a equidade. E son básicos para a xeración de igualdade de oportunidades. E llevo dado un dato que a mellor vostedes non lle gusta, ou cuestionan, ou din que non é importante. PISA, que é un dos indicadores, hai máis, pero quizás sexa o indicador internacional de máis prestixio no sistema educativo, di que Galicia é a comunidade autónoma, xunto con Cantabria, máis equitativa de España, onde mellor se atenden ás necesidades educativas do alumnado con independencia do territorio no que vivan. Por exemplo, en Galicia temos no 90% dos concellos temos centros educativos. En España a media está en 50. Creo que é un dato importante, obviamente, tendo en conta a dispersión territorial e a estrutura xeográfica do poboamento. Pero vostede plantexa aquí que hai unha especie de abandono do rural, nada máis lonxe da realidade. Galicia ten un privilexio no ensino rural, e o ensino rural ten a mesma calidade, e o máis importante, os mesmos resultados co ensino urbano. Eso o din os informes comparativos, o di un dato mellor, se se quere, tan non anecdótico, pero tan puntual como as notas de selectividade, onde os centros rurales compiten en pé de igualdade cos centros urbanos. Teñen os mesmos programas, as mesmas oportunidades, e Galicia funciona como un distrito educativo único, onde, con independencia do concello, onde vai un neno ou unha nena ao colexo ou ao instituto, ten as mesmas oportunidades, os mesmos proxectos, os mesmos programas. E iso é unha riqueza de Galicia. E cuestionado, pois realmente é moi complexo. Eso sí, con un sobrecoste maior, un 26% máis de coste. Por qué? Por a dispersión demográfica e por cuestións de escala. E creo que o PSOE faría ben recoñecendo isto. Así como recoñece a importancia da cohesión territorial, o papel que teñen para a cohesión territorial, recoñece tamén o esforzo que vai a comunidade autónoma para ter un ensino rural de calidade como efectivamente o ten. E mire, en este caso concreto,
se está levando a cabo todas aquelas medidas que se puxeron en marcha dentro do acordo do ano 23 e que posibilitan un avance en manter a estrutura territorial e a estrutura laboral nos centros educativos do rural, especialmente nos centros educativos máis pequenos como son os que estamos a falar. Por certo, no bipartito, vostedes, con menos presión demográfica ou con menor crisis demográfica, cerraron 100 centros educativos. En 4 anos cerraron 100 centros educativos, co cual pouco teñen que dicir en este ano. Gracias, conselleiro. Réplica, señora Castro. Señor conselleiro, pero se a realidade fora o que vostede plasmou agora na súa intervención e nos seus informes esos que alude, pois non habría familias movilizándose, concentrándose na rúa e reclamando algo tan esencial como é que o alumnado poda recibir un apoio especializado que non está a recibir. E a necesidade de apoio educativo que nos estamos reclamándose aquí é fundamental, ademais no rural, porque no rural non é igual que o núcleo urbano, porque o colexio moitas veces é o único espacio onde este alumnado en moitos kilómetros pode recibir apoio educativo, acompañamento especializado e atención personalizado. E se vostedes retiran os recursos, pois están a deixar a ese alumnado sen alternativas. E mentres todo iso acontece, mentre vostede fala de discursos triunfalistas, e dende hai uns meses, dende o goberno municipal de Forcarei, se prometía que todo ia mellorar tras unha vergoñenta moción de censura promovida pola señora Belén Cachafeiro apoiándose nun tránsfuga para acceder á alcaldía, pois os feitos non foron así. A realidade di que co goberno da señora Cachafeiro nin melloraron os servizos, nin se reforzou a educación pública, nin se defendeu con firmeza os intereses do centro educativo e das familias ante a Xunta de Galicia. E vostede falaba de moitos discursos triunfalistas e da situación na que se atopaba Galicia e de como atendían as necesidades do rural, pero que non me contestou foi exactamente a pregunta. Se van a repoñer vostedes o profesor PT que suprimiron destes 2 centros educativos para todos aqueles nenos con necesidades educativas especiais que por esa supresión quedaron sin asistencia. Van vostedes durante este curso a repoñer ese profesor PT ou van a seguir mantendo a todos esos nenos e nenas desasistidos? Van a repoñelo e mantelo durante todo o curso? Van a mantelo durante o ano que ven ou terán que volver os pais a mobilizarse tamén o ano que ven? Que van facer, señor conselleiro? Porque iso a toda agora non mo contestou e teño os pais e as nais de todos estes nenos e nenas e sobre todo aqueles que necesitan esa atención especializada esperando a súa resposta. Gracias. Feche da pregunta, señor conselleiro. Bueno, moitas gracias, señor presidente. A señora Cachafeiro ganou as eleccións en Forcarei. Non sei se se olvida a vostedes. E o Partido Socialista perdeunas. Vostedes e os seus cómplices do bloque aceptaron gobernar en coalición. Verdade ou mentira? E agora, dentro dos márgenes democráticos, a señora Cachafeiro, a través dunha ferramenta como é a moción de censura, é alcaldesa. Pero ustedes non ganaron as eleccións, O sea que gobernar 2 partidos que perden é vergoñento e o partido que gana que goberne non o é. Perdón, ao revés, non o é. Por favor, ao revés. Eu tamén lle pido que teñan un pouco máis de respeto á democracia, porque dá a sensación que vostedes non lle importa o que, lle importa o quen. Non lle importa o que, lle importa o quen. Quen fai as cousas, non? E non me faga falar de outras cuestións que vostede sabe que sería moi fácil facedo para vergonza súa non personal, da súa formación política. E mire, eu en ningún caso son triunfalista. Eu son o primeiro que recoñezco que en educación inclusiva, igual que no sistema educativo en xeral ou en calquera acción política, sempre quedan cosas por mellorar, sempre quedan cosas por facer e sempre debemos ter ambición de facer as cousas mellor. Pero son realista. Non fago propaganda inversa como fai o Bloque. Non nego a realidade. Non a nego. Espero que vostede tampouco a negue, porque vostede casi lanzou unha idea de cuestionar pois esos informes que vostede di. Informes do Ministerio, algúns deles, informes PISA, onde din o que din. E entrando en estos centros en concreto, creo que son coñecidos por todos, eu son de moi cerca de aí, e os coñezco perfectamente. E sei que se levaron a cabo todas as medidas que xuldiron do acordo. A ponderación do alumnado,
os novos ratios, que, por certo, o goberno socialista non os cambiou, non os cambiou. Fixo un paripé, aprobando o Consello de Ministros unha cuestión, pero non cambiou. Galicia sí cambiou os ratios en infantil e primaria para aplicar o déficit progresivo e reducindo o déficit progresivo. O Partido Socialista non. Aí hai moita dobre moral, moita dobre moral. Porque di unha cousa e fan outra. E non lle cae a cara de vergonza, E miren, estes centros, que son centros pequenos, mire, o Abadiano Cachafeiro hai 50 alumnos, no Xosé Bautista hai 43 alumnos, se están aplicando todas as medidas como xa dixen, teñen profesores por riba de catálogo e se están aplicando as medidas de ponderación, o número de mestres, como xa dixen, é superior ao catálogo que vostedes aprobaron en época de superbonanza económica, como din vostedes, e contan cun AED compartido. En algúns casos contan con máis horas de atención especializada que o curso pasado. E ao ser centros tan pequenos e con plantillas tan amplas e tan dimensionadas, contan, según os propios servicios de inspección e según sabe tamén a AMPA, según sabe tamén a propia AMPA, contan con recursos suficientes para atender a diversidade destes centros. Creo que iso é a realidade que vostedes non a ven ou intentan creer. Terminou o tempo, gracias. Pregunta da señora Amigo Díaz, do Grupo Parlamentario Popular. Gracias, señor presidente, señor conselleiro. Desde o Partido Popular formulámoslle esta pregunta pola importancia de coñecer de primeira man os últimos avances nunha estrutura sanitaria que marcará un antes e un despois na nosa comunidade. No ano 2021, a Fundación Amancio Ortega comprometeu unha doación de 280 millóns de euros á sanidade pública española para a adquisición de 10 aceleradores de protóns destinados a técnicas de protonterapia. E quero comenzar poñendo en valor e agradecendo públicamente esta contribución, que permitirá que Galicia dispoña dunha tecnoloxía punteira ao servicio de todos os pacientes, tanto galegos como da nosa contorna. Dentro destes 10 equipos, todo apunta que o Centro de Protonterapia de Galicia será o primeiro centro público de protonterapia en entrar en funcionamento en España. E isto non é un detalle menor, convértese nun fito histórico para o noso sistema sanitario e nunha oportunidade extraordinaria para situar a Galicia na primeira liña da innovación tecnolóxica en radioloxía oncolóxica. A posta en marcha deste centro será, sin dúbida, unha das actuacións tecnolóxicas máis relevantes da última década da sanidade galega. Estamos a falar dunha infraestrutura estratéxica que permitirá incorporar unha técnica de irradiación de alta precisión empregada só en poucos centros europeos, especialmente indicada en tumores complexos para aqueles que se localizan en áreas anatómicas de extrema sensibilidade e de forma moi destacada para o tratamento do cancro infantil, onde os beneficios en termos de menor toxicidade e mellores resultados en saúde son incuestionables. Todos somos conscientes de que un equipamento desta complexidade require diversas fases técnicas, organizativas e de seguridade para garantir que a súa posta en marcha sexa nas mellores condicións. E precisamente porque se trata dun proxecto de enorme magnitude, cun investimento público moi significativo e cun impacto directo na vida de moitos pacientes, resulta esencial que este Parlamento coñeza con detalle cal é a planificación, que fitos se teñen cumplido e cales son os prazos previstos para a súa entrada en funcionamento efectiva. Eu xa sei que a oposición non lle gusta isto, incluso causa risa entre moitos membros da oposición, pero nós queríamos preguntarlle hoxe, señor conselleiro, cales son as previsións para a posta en marcha do Centro de Protonterapia de Galicia, chamado a ser o primeiro centro público deste tipo operativo no noso país. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Resposta do conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Moitas grazas, presidente. Efectivamente, señoría, Galicia está inmersa no impulso do Centro de Protonterapia que a converterá nunha das rexións europeas líderes no tratamento e investigación oncolóxica. Este proxecto é
un dos maiores fitos de medicina oncolóxica de precisión, situándonos con el a vanguarda na loita contra o cancro. É un orgullo ser os primeiros en incorporar aos nosos servicios sanitarios públicos o sistema de radioterapia con protóns máis avanzado do mercado. Ante a oportunidade que nos brindou a Fundación Amancio Ortega co impulso deste proxecto, só cabían dúas respostas racionais: o agradecemento e a celeridade. Agradecemento polo seu compromiso, sobradamente acreditado desde hai tempo coa sanidade pública. E celeridade porque tendemos como un deber corresponder ese esforzo de generosidade impulsando coa máxima axilidade posible a construción do Centro de Protonterapia de Galicia. Moitas grazas por ello, por impulsarlo ao anterior equipo da Consellería e un agradecemento e reconocemento especial ao anterior conselleiro Julio García Comesaña por ello. Desde o primeiro momento pusemos toda a nosa parte para materializar en tempo récord esta infraestructura, que entre obras e equipamento suporá un investimento de máis de 60 millóns de euros. E foi precisamente ese empeño o que nos permitiu situarnos como comunidade que ten máis avanzado o proxecto de protonterapia dos 10 proxectos en marcha no Sistema Nacional de Saúde. E dese xeito, en 2024, puidemos comenzar a construción dun edificio propio que conta cunhas modernas instalacións para albergar o equipamento. Actualmente, este edificio atópase a máis do 90% da súa execución e xa lle pode avanzar que o vindeiro mes de febreiro a construción do Centro de Protonterapia de Galicia estará completamente finalizada. A creación dun centro de tratamento con protóns é un proceso complexo e delicado, que, ademais, necesita de unha gran mobilización de recursos económicos e tamén dun traballo técnico de alta especialización. En Galicia fixemos os deberes e, por sorte, atopámonos na parte final de todo este proceso, o da calibración e posta a punto do equipamento. O procedimento de instalación e calibración durará alrededor de 12 meses. Nese momento, o Centro de Protonterapia de Galicia será entregado ao Servicio Galego de Saúde. Con ese objetivo de non perder un só minuto e ser os máis diligentes posibles, pusemos en marcha a formación do persoal que prestará servicio nese centro. Aproximadamente dentro dun ano, o Centro de Protonterapia de Galicia poderá entrar en funcionamento e convertir así a sanidade pública galega na primeira do sistema sanitario español en tratar pacientes con esta tecnoloxía. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señor Amigo. Moitas gracias, señor conselleiro. En primeiro lugar, agradecerlle a claridade da información que acaba de ofrecer, porque é fundamental que todos os grupos desta Cámara coñezan con rigor o avance dunha infraestructura que vai a situar a Galicia na primeira liña de loita contra o cancro. Aquí non hai lugar a especulacións, aquí hai datos, hai planificacións e hai feito. E permítame lembrar algo importante. O pasado 29 de novembro tuvemos a oportunidade de estar presentes nun momento clave como foi a instalación do ciclotrón, o corazón da protonterapia. Foi un acto que nos invitaron a toda a Comisión de Sanidade e eu lamento profundamente que a oposición non considerara oportuno asistir, sobre todo os compoñentes do Grupo Nacionalista Galego, que tanta risa lles provoca hoxe esta pregunta, porque ali pudemos comprobar, os que estivemos ali a pé de obra, o nivel técnico, humano e organizativo que Galicia está a despregar neste proxecto. Mire, o importante é que, mentres algúns cuestionan ou disfrazan a realidade, o Goberno galego traballa, planifica e cumple. A fortaleza do noso sistema galego de saúde é evidente. Un sistema sanitario serio, solvente e moderno, con profesionais extraordinarios e cunha capacidade demostrada para incorporar tecnoloxías de vanguarda que melloran a vida da xente. Esta é a realidade. A protonterapia non é unha promesa, é xa unha realidade en marcha, gracias a esa planificación sólida e a unha visión clara de país. Galicia está avanzando tecnolóxicamente e introducindo innovacións sanitarias, e quen non quera vero simplemente queda atrás. Nesta segunda quenda, señor conselleiro, quereríamos que nos respostase que melloras asistenciais vai a supor este centro para a ciudadanía. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Sanidade.
Señor amigo, é evidente o esforzo que ven realizando o Goberno galego para ofrecerlle aos usuarios da sanidade pública os últimos avances tecnolóxicos e terapéuticos. Negalo, sen unha dúbida, é negar a realidade mesma. Nos falamos con feitos, e non hai maior proba do que digo, que o Centro de Protonterapia de Galicia que pronto veremos en funcionamento. Grazas á responsabilidade e á diligencia da Xunta de Galicia, o vindeiro febrero estarán completamente rematadas as obras do centro e dentro de aproximadamente un ano a sanidade pública galega será a referencia de protonterapia para toda España. Unha vez as instalaciones entren en funcionamento, estamos en disposición de tratar ao alrededor de 250 pacientes cada ano. Pacientes que recibirán a terapia oncolóxica máis avanzada do mundo e todo isto na sanidade pública galega. A inclusión da protonterapia na carteira de servicios do Servicio Galego de Saúde non substitúe a outros tratamentos, senón que os complementa como unha ferramenta de alta precisión contra o cancro. Fai que se podan tratar tumores en todas as localizacións, incluído os de difícil acceso, aqueles que están próximos a estructuras críticas, e a vez reducir os posibles efectos secundarios da radioterapia. Atenderemos especialmente as necesidades médicas daqueles pacientes oncolóxicos con longa supervivencia, sobre todo na poboación infantil. A postura que a Consellería de Sanidade fai pola innovación sanitaria sitúanos na vanguarda sanitaria, a vez que continuamos apostando por diagnosticar con celeridade, vías rápidas, ofrecer atención personalizada e buscar as terapias máis efectivas e con menos efectos adversos. Este centro, xunto co de terapias avanzadas, que o vindeiro ano comenzará a produción propia, van a supoñer un antes e un despois na atención ao cancro en Galicia. Como conselleiro e como especialista en oncoloxía radioterápica, non me podo sentir máis que satisfeito por todos os por todos o traballo realizado por os diferentes departamentos da Consellería de Sanidade e por a enorme xenerosidade con que está traballando en este ilusionante proxecto. A nosa prioridade é seguir mellorando o noso sistema de saúde, que é xa excelente, e facelo da man dos extraordinarios profesionais cos que contamos, que demostran esa Galicia calidade que de tanto nos sentimos orgullosos. Moitas grazas. Gracias. Pregunta de doña Elena Espinosa, do Grupo Parlamentario Socialista. Boa tarde, conselleiro. Nos últimos anos observamos unha crecente externalización de servicios por parte dos Sergas acompañada de derivacións a centros privados. Esta tendencia nos preocupa non só polo impacto que pode ter sobre a capacidade da sanidade pública, senón pola necesidade de garantir que a cidadanía reciba unha atención de igual calidade independentemente de quen execute a prestación. A maiores, non podemos ignorar que experiencias de outros territorios nos teñen que servir de advertencia. En Madrid, por exemplo, o foco está na xestión do Grupo Rivera, donde están cuestionadas as listas de espera, os criterios de derivación, as cargas de traballo, a transparencia da xestión e alertas de supostas malas praxis que poderían comprometer a saúde dos pacientes. Todo isto cando, ademais, segundo os datos do Catálogo Nacional de Hospitales do ano 2025, Galicia ten 2 concertos sustitutorios do total dos 6 que hai en España, o Centro Oncolóxico da Coruña e o Hospital Rivera Povisa. Por certo, a única comunidade autónoma que ten 2 centros en este tipo de concertos e 7 en concerto parcial do total dos 138 a nivel estatal. O Hospital San Rafael, Rivera, Juan Cardona, Arrobleda, Rosaleda Esperanza, Rivera Polusa, Santa Teresa e Nosa Señora de Fátima. Consideramos imprescindible abordar con claridade a situación dos centros concertados sanitarios en Galicia. Este podía ser, señor conselleiro, un bo tema para que vostede comparecese e pudera dar explicacións con detalle, porque é obligación da Administración garantir que toda a prestación financiada con recursos públicos cumpla os estándares de calidad e de seguridade do paciente. Porque creemos que debe existir un sistema riguroso de control e avaliación, porque se debe asegurar que a calidade asistencial non se resiste nin se dilúe cando se contratan servicios a terceiros, en calquer caso, pero moi especialmente cando falamos de sanidade. Sei que falou esta mañá na interpelación
de mecanismos moi exixentes, pero falou de generalidades. Por eso eu lle pregunto de novo o que figura por escrito e pídolle, por favor, que non fale de generalidades, que nos diga que mecanismos, cales son e os describa, mecanismos de control, seguimento e avaliación que está a aplicar o Sergas para garantir que os centros privados concertados cumplen estrictamente cos estándares de calidade asistencial, transparencia e seguridade que se exixen na sanidade pública galega. Gracias. Resposta do Conselleiro de Sanidade. Grazas, Presidenta. Señoría, sei que estivo atenta pola mañán. Polo tanto, debería ter claro xa cal vai ser a miña resposta á súa pregunta. É llamativo, que sorprende que o PSOE traia hoxe este asunto á Cámara. Non será máis ben que recibir unha orden de arriba para levar este tema aos parlamentos autonómicos para axudar a constante sangría de escándalos? Porque ben sabemos que a Dirección Nacional está interesada en desviar a mirada das múltiples denuncias que invaden o entorno do presidente Sánchez. En todo caso, fai unha pregunta e vou a responder. Mire, o contrato que a Xunta formaliza con os centros concertados ten mecanismos de control e seguimento para que se cumpra o acordado e garantir a máxima calidade asistencial aos pacientes. Como en todos os procesos ou procedimentos de contratación, establézase a figura responsable do contrato, que se encarga de supervisar o cumprimento das tarefas a desenvolver por parte dos contratistas. Neste contrato, esa figura vese reforzada complementándose con outros órganos que permiten levar a cabo o seguimento diario de execución e control no cumprimento das prestaciones establecidas. E no caso de novo contrato de servicio suscrito con Povisa, constituíse unha unidade de supervisión e control para garantir día a día o cumprimento das obrigas contractuais e a súa execución. Esa unidade encárgase de revisar a actividade registrada para os pacientes atendidos, revisar o dimensionamento dos recursos humanos, revisar o cumprimento dos protocolos e procedimentos autorizados, revisar o seguimento e implantación do IANUS, verificar o cumprimento dos obxectivos de calidade e revisar a prestación farmacéutica. Desde o día 1 desa asignatura do contrato, a sanidade está constituída con empregados públicos que fan o seu labor de maneira independente e rigurosa. Están vostedes, acaso, poñendo en dúbida ese traballo? Pídoles que responsablemente deixen de inventar dúbidas sobre a sanidade pública galega, sobre os funcionarios e sobre os médicos que atenden a toda a población sanitaria de Galicia. Máis nada e moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Espinosa. A ver, señor conselleiro, sangría sí que a que sufren os pacientes que están esperando ser atendidos. E vostede sí que recibe órdenes e as encaixa malamente nunha pregunta que non sabe moitas veces nin por onde vai. Pero mire, eu lle decía que debería comparecer porque este é un tema que necesita moita explicación e a súa explicación, o que dixo hoxe, xa o lemos na prensa, xa escoitei esta mañán o que dixo, xa tamén oín as declaracións que dixo o señor Rueda, pero fala de protocolos, de auditorías, de mecanismos habitualmente empregados polos Sergas, mas hoxe precisamos saber, non teoría, precisamos saber realidade. E se eses mecanismos funcionan, e se se aplican con rigor, e se realmente garanten que os centros privados concertados ou sustitutorios compren os mesmos estándares que os da sanidade pública. Porque, señor conselleiro, se falamos dos hospitales que teñen concerto, no que vai de legislatura xa fallaron os seus controles, o menos nun que saibamos. Estou a falar da Robleda. Daquela, a Xunta non nos alertou, tuvo que ser o defensor do pobo que emitiu un informe demoledor sobre dito hospital, onde se contrastaron malas praxis, contincións mecánicas injustificadas e un largo etcétera. Incluso tamén se desconfiaba de agresións sexuais. E isto ten un nome, que é neglixencia por omisión na labor de inspección e seguimento.
Porque a realidade é que cando vostedes externalizan servicios están poñendo en mans privadas unha parte de responsabilidade que corresponde ao sector público galego e poida que os intereses non señan coincidentes. Hoxe en día supoño que é unha gran preocupación non para o Partido Socialista, senón para a xeneralidade da ciudadanía. Por eso traémola aquí e non por os motivos que vostede dixo. Por eso, se fai o favor, escoite tamén o Consello Galego de Médicos que o pasado día 9 tamén lle pediu garantías para que en Galicia non poida darse un caso similar ao que estamos falando. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Insisto en que o que máis perverso me resulta de todo isto é que sexan vostedes, precisamente, os que teman a criticar o modelo de concertos que ten a Xunta de Galicia, neste caso na Consellería de Sanidade. O PSOE, que cando gobernaba a Xunta daballe máis recursos a un hospital privado, o PSOE que asinou manter e potenciar os instrumentos de concertación e cooperación público-privada, o mesmo PSOE que garantiu a unha empresa privada que a construcción do novo Hospital Público de Vigo non lle ia a perjudicar o seu negocio. Todo isto da man dos seus socios de goberno, que polo que sexa, durante os 4 anos que gobernaron, non lle molestou nada a sanidade privada. Os datos, os informes e a hemeroteca están aí. E será algo que os perseguirá toda a vida. Por lo tanto, señoría, lecciones de xestión sanitaria por parte de PSOE ninguna. Non será leccións, e menos en lecciones de xestión sanitaria pública, porque a privada parece que se les dá moi ben. E digo porque cando vostedes gobernaban, buscaban beneficiar a Povisa, que por aquel momento tiña unha poboación asignada de case 30.000 pacientes máis. Na pasada legislatura, cando este Parlamento votou unha proposición non de lei para limitar o gasto en concertos sanitarios ao 6% do gasto sanitario total, o seu grupo opúsose. Deberán explicar vostedes por qué. O 6% que se votou nesta Cámara non é unha cifra mágica ni arbitraria. Sabe a que responde? É a cifra a que chegou o bipartito cando gobernou, que aumentou un 48% o gasto en concertos. Aumentou un 40% en concertos, Pero bueno, voy a explicar, como queréis obtener máis detalles do que é, por exemplo, dos controles que temos no Hospital Povisa, Bueno, en primeiro lugar, o novo contrato, o novo servicio obriga a Povisa a realizar investimentos en infraestructuras e en equipamentos, 5,8 millóns de euros en este ano e o próximo. Os contratos supón unha mellora nas condicións laborais dos traballadores, pois se obrigou a empresa a aplicar incrementos retributivos pactados no convenio colectivo que supoñen unha suba do 3%. E, en terceiro lugar, a integración da historia clínica electrónica. Non hai maior sistema de control. Un sistema que permite e garante a continuidade asistencial. Se o paciente asiste a outro centro do Servicio Galego de Saúde, e, ademais, inclúe os datos sanitarios na aplicación de saúde. En definitiva, señora Espinosa, as medidas de control e supervisión dos servicios sanitarios prestados por contrato son exhaustivos e garanten a calidade asistencial. A diferencia de vostedes, nós actuamos con feitos mellorando a vida dos galegos. Moitas gracias e felices festas a todas e todos. Gracias. Pregunta de doña Noelia Pérez, do Grupo Parlamentario Popular. Boa tarde, grazas, presidente. Discursos exemplares, pero comportamentos indefendibles, ese é o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego dos últimos tempos. Hoxe imos a falar nesta pregunta das trabas que lle está a poñer o Goberno do Estado ás persoas traballadoras por conta propia. E creo que só hai un colectivo ao que o Partido Socialista acose máis que aos autónomos. Estámoslo vendo estes días con todos os casos de acoso a mulleres que están aparecendo dentro do propio Partido Socialista. E como muller, señorías do Partido Socialista, dígolles que a igualdade non se predica, se practica. Se practica. E iso tamén vai para o Bloque Nacionalista Galego, señorías. Practícase.
Non valen os paripés nin as fotos diante da Deputación de Lugo, señorías do Bloque, nin decir aquí que a súa posición é moi clara mentre siguen apoiando un goberno no que continúa un presunto acosador sexual, o señor Tomé. Mire, se teñen tolerancia cero, como dixo esta mañá a señora Pontón, eu pregunto se se van entón a ir do goberno da Deputación de Lugo. Díganlle a señora Pontón que o feminismo non admite dobre varas de medir, ou se practica ou é mentira. E con este mesmo cinismo e con esta mesma hipocresía tratan tamén aos autónomos galegos, uns e os outros, o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego. Moita palabra bonita, pero cero respecto ao seu traballo e cero preocupación real por eles. Un colectivo esencial para o noso país, pero sistemáticamente ignorado polo Goberno de España. O sanchismo, apoiado na muleta do Bloque Nacionalista Galego, só se lembra dos autónomos para recaudar. Nunca se lembra para axudalos, nunca cando toca alivialos e nunca cando toca entender a realidade que está a vivir quen crea emprego por conta propia. Podería poñerlle un montón de exemplos destes agravios, pero o escándalo que a día de hoxe é máis palpable son eses miles de autónomos galegos que facturan menos de 85.000 euros e que podían estar exentos de aplicar o IBE e ser máis competitivos porque o permite unha directiva europea e non poden facelo. Noutros países de Europa os autónomos xa teñen ese alivio e aquí non. España é o único país onde non se aplica esa medida porque depende de unha decisión exclusiva do señor Sánchez. Aquí seguen obrigados a repercutir o IVA, a liquidar e a declarar ese IVA desde o primeiro euro. Iso significa máis papeleo, máis custos, pero tamén menos competitividade. Por certo, a Federación de Asociacións de Traballadores Autónomos xa interpuxo unha denuncia contra España ante a Comisión Europea. Que triste, autónomos denunciando ao seu país para defender os seus dereitos. Algo falla. Eu, señor conselleiro, á vista de todo isto, quería saber que valoración fai das medidas adoptadas polo Goberno de España nos últimos meses e que están a afectar de cheo aos autónomos galegos. Gracias. Resposta do conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, don José González Vázquez. Gracias, señor presidente. Bueno, falando dos autónomos, decir que Galicia é a terceira comunidade autónoma en peso específico dos autónomos respecto do total de cotizantes. Estamos 4 puntos por riba da media nacional. Pero, ademais, España é un país de pequenas e medianas empresas. 99% do noso tecido empresarial son pequenas e medianas empresas, moitos deles pequenos autónomos, incluso sin postos, sin traballadores por conta allea. E o que teño que decir é que o goberno central, o goberno que está gobernando nestes momentos en Madrid, adolece dunha situación de desconfianza absoluta no sector empresarial. Bueno, non temos máis que escoitar aquí no Parlamento Autonómico como se fala das empresas privadas, non? Isto se traduce nun exceso de carga legislativa, un 16% por enriba da media da Unión Europea, nun infierno fiscal para o sector empresarial e, por suposto, tamén nunhas medidas laborais que non teñen para nada en conta a idiosincrasia das nosas empresas. No que se refire ao inferno fiscal, eu doulle un dato. Do 2018, cando entrou a gobernar este goberno, o 2024, saben canto subiu a recaudación tributaria en España? Un 40%. A maior parte desto no IRPF e no imposto de sociedades. España está entre os 5 países máis desenvolvidos de todo o mundo que ten un maior esforzo fiscal as súas empresas. Entre os 2 países da Unión Europea que máis subiron os impostos ás empresas nos últimos anos. Por lo tanto, ese inferno fiscal que decía se está vendo tamén ao respecto dos traballadores autónomos. Sin ir máis lonxe, mencionaba vostede o réxime do IVA franquiciado para os pequenos e medianos empresarios por debaixo dos 85.000 euros. E un gadolle algo máis. É precisamente ese afán recaudatorio que impide que se aplique aquí ese réxime franquiciado, porque permitiría que parte dese IVE quedara ingresado neses pequenos e medianos empresarios. Pero díxeme tamén que lle diga o grotesco que foi a implantación do Verifactu, que sabe que era un sistema informático no que eses pequenos empresarios tiñan que trasladar todos os seus datos fiscais á Axencia Tributaria. Logo de decir por activa e por pasiva que era absolutamente imposible que non se empezara a aplicar o 1 de xaneiro do ano 2026, que pasou?
pois chegaron os de sempre, os cataláns, presionaron e efectivamente parouse a súa aplicación para 2027. Non digo que non este ben que se paralice esa aplicación, pero saben a inseguridade xurídica que lle xeraron a todos esos pequenos e medianos empresarios. E se falamos no ámbito laboral, a ausencia absoluta de diálogo social, imposición de todas as medidas que, por certo, perxudican fundamentalmente os pequenos e medianos empresarios, a reducción da xornada laboral sin ir máis lonxe, ou este debate que temos agora do salario mínimo interprofesional. Ningún empresario se opón a subir os salarios aos seus traballadores, pero é unha cuestión tamén de produtividade, de competitividade das nosas empresas, sobre todo, como digo, ese 99% de pequenas e medianas empresas que conforman o tecido empresarial español. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Pérez López. Grazas, conselleiro, señorías. Miren esta imaxe, non é propaganda, non é un cartel electoral e está de máxima actualidade. Autónomos, persoas traballadoras por conta allea nas rúas dicindo que o goberno está os exprimindo como limóns. E o limón xa está seco, señorías. Así están os autónomos, secos grazas ao goberno deste país. E aínda así, o sanchismo síguelles pedindo cada vez máis e síguelles dando cada vez menos. Os autónomos non poden seguir sendo caixeiro automático do sanchismo neste país. Miren, eu lembrolle, sobre todo, señorías do Bloque, señorías do Partido Socialista, que se os autónomos caen, cae este país. Non o esquezan nunca, porque sen autónomos non hai barrios vivos, sen autónomos non hai comercios abertos nin hai servicios. Bueno, quedarán 3 ou 4 fontaneiros, pero só para arreglar as cousiñas do Partido Socialista. Miren, viven desconectados da realidade de que levanta unha persiana cada día. E esa desconexión coa realidade explica despois as súas decisións. Falaba o conselleiro fai un momento do benefacto. É o exemplo perfecto do desprezo co que trata a esquerda aos autónomos deste país. Un ano obrigándoles a cambiar os programas, a adaptar os sistemas, a investir cartos e tempos, e cando xa cumpriron, cando xa gastaron e cando xa se adaptaron, e un mes antes de entrar en vigor, o goberno aprázao. E quen pagou? Unha vez máis, son os autónomos os que acaban pagando do seu peto a improvisación do goberno sanchista. Hoxe non saben os autónomos nin que norma lles vai a cambiar mañá, nin canto van a ter que pagar. E cando un goberno fai da incerteza un método, non xestiona, castiga. Iso que está a facer hoxe Pedro Sánchez, castigar a quen se esforza e a quen traballa, inaudito. Por iso, e como pechamos falando de emprego de autónomos, eu, ademais de desexarlles un feliz Nadal, a 2026 lle pido aos Reis Magos que cheguen cunha convocatoria electoral, para que os autónomos podan votar con B a quen está asfixialos e votar con V a alguén que non nos asfixie, señorías. Peche da pregunta, conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración. Gracias, señor presidente. Señor Pérez, o que di vostede, o que estábamos falando antes, é froito precisamente esa falla de confianza no sector empresarial. Aquí fálase de empresas amigas, fálase de moitas cuestións, pero a realidade clara é que o 99% do sector empresarial galego e español son pequenas e medianas empresas. E, como digo, non están sendo atendidos para nada polo Goberno central. Esquecémonos antes, aplicamos agora, dentro dese inferno que están sufrindo, foi a modificación que se quixo facer das cotas dos autónomos, que foi definida polas asociacións de autónomos como unha auténtica estocada, e sempre pensando nos máis pequenos. É unha contradición absoluta. Eu aquí detrás sempre escoito que hai que defender os pequenos, non os grandes, e despois realmente as súas políticas van en contra dese discurso, como casi sempre, non? Eu o que digo é que unha administración ten que confiar no seu sector empresarial, ten que, ademais, buscar a colaboración público-privada, ten que simplificar e ten que apoiar aqueles que crean emprego, que son as empresas privadas. Eso, con maior ou menor acerto, bueno, para min con moito acerto, pero poderíamos debatilo, é o que tratamos de facer na administración autonómica, en concreto no que se refire aos autónomos. Miren, simplificación.
Estamos a falar de que collemos todas as axudas de autónomos, puxémola nunha única orde de 41 millóns de euros que no vindeiro ano 2026 agardamos que chegue a máis de 9.000 autónomos, tratando de comprender todas as súas situacións, é dicir, tanto apoio ao investimento, a cuota cero, saben vostedes que en Galicia aqueles que inician a súa actividade como autónomos non teñen que pagar durante os 12 primeiros meses esa cota que logo pretende subir o Goberno Central. Este ano, como novidade, ascendemos a 24 meses no caso de que sean novos autónomos no sector agrícola, gandeiro ou forestal. Pero tamén cubrimos os seus investimentos, cubrimos a súa conciliación, o bono remuda, no que Galicia é auténticamente pioneira, no que tratamos de paliar ese problema da renovación xeracional, sobre todo no comercio polo miúdo, e que este ano se vai incrementar nun 20%. Outra cuestión que afecta esta consellería, atinxe esta consellería, o comercio polo miúdo, cunha estrategia totalmente falada co sector. Non quedou ninguna asociación coa que non se falara para facer unha estrategia 2025-2030. A resposta fácil do Bloque, subir 20 millóns. Colleron a Dirección Xeral de Comercio outros 20 millóns para apoiar o comercio local. Eu creo que o que se ten que facer é medidas faladas co sector e que se vayan aplicando, que se vayan desenvolvendo como proxecto novedosos que temos neste ámbito do comercio local e que afectan tanto o comercio dos nosos povos como das nosas vilas como das nosas cidades. En definitiva, esforzo polo pequeno e mediano empresario, confianza no sector empresarial privado, colaboración público-privada e, sobre todo, tamén diálogo social. Simplemente lles anuncio que no ano 2026 institucionalizaremos tamén o diálogo social en Galicia. Non quero rematar sin desexar a todos vostedes feliz Nadal e feliz ano 2026. Gracias. Bueno, pois chegados tamén a este punto, nada, feliz Nadal, que o pasemos o mellor posible a todos e a todas. Gracias. Boa noite.